compañeiro Daniel, de vida innumerable, como os astros do ceo e os camiños do mar. Na tebregosa noite da patria inhabitable, temos de nos recordo como unha luz albar. A ti falo, Daniel, morto lonxe da terra, es noso e a tua luz, a lume e escuridade, que nos deixou a historia de 3 anos de guerra, en que os lobos mataron a luz e a libertad. Compañeiro Daniel, as pistolas sonaban e loitaron cunetas con sangue loitador. As pistolas sonaban e os bandidos berraban a terrible victoria do odio e do terror. E ti fucheste lonxe predicar no deserto, reerguerdes un exército que endexa máis loitou. E morriches un día sin veres entreaberto o camiño da volta que a tua alma soñou. Pero na patria batida e do povo explotado nacimos nosos fillos da morte do triste, percurando furiosos vinganza en novo estado e unha rosa alborada sin cabo nin comén. E activo compañeiro que o furacán aleive matou desesperado na outra banda do mar. Prometemos que a terra dunha Galicia ceibe preserra los teus ojos onde teñen que estar. Prometemos que a terra dunha Galicia ceibe preserra los teus ojos onde teñen que estar. A Virxe de Guadalupe cando veu para Rianxo. A Virxe de Guadalupe cando veu para Rianxo. O barquiño que atroxo era de pau de laranxo. O barquiño que atroxo era de pau de laranxo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques, Rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques, Rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques, Rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques, Rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe que na puxo moreniña.
boa tarde desde Santiago de Compostela. Son as 7 menos 10 do 7 de xaneiro de 2026. É para min unha honra darvos a benvida a este programa especial ao redor do Ano Castelao en nome de todo o IGADI, que é un think tank de relacións internacionais que naceu no ano 1991, ao final coa caída do muro de Berlín, ao final da Guerra Fría, e que hoxe, pois casi 35 anos despois, continúa no seu obxectivo fundacional prioritario de comprender o mundo desde Galicia e promover a presencia de Galicia na sociedade internacional. Neste sentido, na trayectoria destas décadas, a relación da diáspora galega ou coa política exterior galega, pois deberá ser un eixo central para multiplicar as nosas potencialidades, tanto para maximizar pois a nosa identidade neste mundo global, como as oportunidades que xenera ter esta rede mundial de embaixadoras e embaixadores. Así que neste contexto, nesta trayectoria acumulada, é onde enmarcamos todo o traballo que desenvolvimos durante o ano 2025, aproveitando a efeméride do 75 cabo de ano de Castelao, e tivemos a idea de conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior para darlle voz a diáspora galega no 2025, a ese tupida rede de activistas pola nosa cultura. Neste sentido, pois recomendo-vos moi especialmente a publicación especial Ano Castelao, Kilómetro Cero, Río da Plata, que coordinou Paula Sabajanes, auténtica arquitecta deste especial, e que teño gusto agora de darlle a palabra, non sin antes agradecer a todas as persoas que participaron, a todas as entidades que participaron no especial fantástico que Paula coordenou. Creo que ali son 4 horas menos. Boas, Paula. Buenas tardes, Daniel, ¿qué tal? Buenas tardes a todos. Efectivamente, en Buenos Aires estamos chegando ás 3 da tarde, un día que ten un ceo moi galego. Está a punto de chover. Como vos, bueno, como decías antes, este especial Castelao deu-nos a oportunidade de facernos presentes, ¿no? De decir, Buenos Aires, Montevideo, Río da Plata, está aquí, nesa idea que empezamos a contar aquel 6 de decembro de 2024, cando se xuntaron no hall do Centro Galego un grupo de entidades para reivindicar, bueno, para celebrar en realidade que a súa reivindicación de Castelao como primeiro presidente fora tida en conta polo Parlamento Galego e se fixera un homenaxe para lembrar o 80 aniversario da Constitución do Concello de Galiza en Montevideo e considerar a figura de Castelao. Nese momento, cando contamos iso, que foi un momento moi especial e moi bonito, que o contamos no IGADI, dixemos, pero falta alguén, falta a representación desta xente. Lembraste que o falamos? Pois. Claro, nese momento dixemos, pois, haberá que contar por que Galicia, a Galicia do ultramar, esta Galicia que somos nós, que cubillou a Castelao, que fixo posible, pois, tanto o Concello de Galiza como a publicación de Sempre Galiza e outras tantas epopeas da nosa cultura e da nosa historia, non está representada ali, non? Cal é o papel, cal é o espacio que nós temos no discurso político e social da Galicia actual. Con esa idea, dixemos, pois, a ver, contemos quen é esta xente que quere, a ver que vai dar de sí o Ano Castelao. Ese foi un pouco o motor, a pregunta, a chama que encendeu este traballo, que eu, en principio, quixera agradecerte a ti, a todo IGADI, e tamén, como dixeches, a xente que participou, tanto das entidades como os colaboradores, pois achegando o seu punto de vista e fomentando este debate que, bueno, é moi necesario para pensar, non? Como dicimos en IGADI, quen somos, como estamos no mundo, e pensar as novas formas de ser galego, que sí que temos que pensar moitas novas formas de ser galegos. O 20% da poboación galega está fora. Cal é a participación e a representación que esa poboación ten
na Galicia territorial e cal é o mapa que vemos cando falamos de Galicia. É un mapa pequeno que está por riba das 4 provincias ou é un mapa moito máis amplo que ten representación e que precisa embaixadores para contarse, coñecerse e facer algo novo neste mundo que está completamente en redefinición? Bueno, durante o programa de hoxe imos ter un montón de contidos. Temos tamén a outro galego argentino ilustre, Facundo Muniain, que nos vai presentar un pouco como o que nos agarda as próximas horas. Hola, boas noites dende Alemania. Que, bueno, como sempre decimos nós, Galicia está donde os galegos están e fan país. Así que, bueno, ainda que esteu distante de vos, síntome cerca. Eu vou brevemente adiantar un pouco a estrutura da xornada de hoxe. Temos 5 entrevistas, unha delas vai ser en directo e temos entrevistas gravadas tamén. E, sobre todo, penso eu, a parte máis interesante para a xente que nos está a acompañar van ser os faladoiros. Temos 2 faladoiros que va a moderar a nosa compañera, Paula. E creo, non temos que esquecer, que tamén foi iniciativa de Paula, o produto que nos va a quedar desta experiencia que compartiríamos este ano, que o libro que vamos a presentar hoxe, que recolle as entrevistas por escrito e que de algún xeito recolle a testemunha e dá posiblemente, creo, material para revisar e para investigar no futuro para todo o mundo, pero sobre todo para todos os galegos que queiran saber sobre o xeito de sermos galegos na outra beira do mar que separa a Galicia territorial da Galicia exterior. Pois, basicamente, non sei se estou esquecendo algo, compañeros. Non, todo ben. Temos unha larga marcha por diante hoxe. Sí, non quero estenderme máis. Entón, aí deixo paso a presentación de Paula, a moderación de Paula, pero o primeiro faladoiro desta xornada sobre o balance deste ano Castelao, os logros e os desafíos para que, como ven a nosa compañera presentará agora, está moi ben conformado por figuras do xornalismo, a política e a cultura, ambas as súas beiras do Atlántico, con María José Porteiro, Ana Miranda e María Rosa Lojo, de quen temos moito que aprender. Gracias, Facu. Dicir antes que remate esta presentación que temos un chat de comentarios aberto, que os que estades seguindo o programa dende YouTube podedes facer algún tipo de comentario, se podemos incorporalo, pois gustosamente, porque a idea é precisamente esta, non? Xerar un debate, un diálogo. A min gustame moito a palabra debate, pero hai quen gusta máis a palabra diálogo, pero a idea é que podamos conversar coñecernos. Entón, pois, sen máis dilación, vamos presentar as nosas convidadas deste primeiro faladoiro. Como dicía Facu, ver que temos do ano Castelao, cales son os logros, que nos faltou e cales son os desafíos. Para falar de todo isto, con moita autoridade, moitísimas gracias ás tres por estar e participar. Temos a María José Porteiro, que foi a primeira delegada do goberno galego no exterior, cando se creou a delegación en Bos Aires, que tiña tamén competencias en Montevideo no ano 2006 ata o ano 2009, é escritora, é xornalista, política, ten unha longa trayectoria a pesar desa xuventude. Bueno, damos ya benvida a María José, non sei se está por aí, María José. Hola. Benvida, María José, moitísimas gracias por participar. Gracias a vos.
un placer verte. Espero que nos dé a tiempo a conversar toda a experiencia que ti tes deste tema da Galicia Exterior. Tamén temos con nós esta tarde a Ana Miranda, que é deputada no Parlamento Europeo por España, é política, é xurista galega, ten tamén moitísima experiencia no eido europeo, na defensa dos dereitos e da cultura galega no exterior. Ana, benvida, moitísimas gracias por estar con nós, é un placer tenerte neste conversatorio. En último lugar está María Rosa Lojo, ela é escritora, investigadora e académica argentina, filla de galegos, bueno, é membro da Real Academia Galega, ten unha longuísima experiencia, moitísimas publicacións, tanto científicas como literarias, poeta, traballa denodadamente pola cultura galega en Bos Aires. Benvida, María Rosa. Boas tardes, moitísimas grazas pola invitación. Nada. Como avanzaba Facu, trátase de encontrar entre todas, con Facundo tamén, os que están no chat se queren participar, pois a resposta, non? Despois deste ano castelao que tivemos, bueno, fixemos algunhas pinceladas no inicio da cantidade de temas que se poden atravesar con este tema, pero, en primeiro lugar, unha pregunta moi concreta que foi a que nos levou a nos a encarar este traballo. Que pensades vos? Que lugar ocupa a Galicia do ultramar, a Galicia, neste caso do ultramar, pero a Galicia exterior, na política galega, no discurso da política galega? Queredes comezar? Sí, como vos digades. Veña, María Xosé, ti, si queres, sí. Bueno, eu creo que o papel político actual está vinculado basicamente ao feito de que hai moitos cidadáns que poden votar. E digamos que hai un interese estratégico por ter algún tipo de conexión, de intervención nos lugares onde estas persoas viven, porque hai un rendimento, pode habelo ou non, ou unha consecuencia que ten a ver coa política en termos, moi pedestres, quero decir, moi no sentido de que fago algo porque quero ter unha recompensa. E eu creo que o importante deste proxecto que vos estades levando a cabo e no que é un placer poder participar é esa mirada desde arriba, que se ve a Galicia desde arriba, como desde a Vía Láctea, e se decata unha da posición que temos no mapamundi, e se iso poñemos en contacto, en conexión coa nosa historia, nos decatamos de todas as cousas que teríamos a favor para facer cousas que outras persoas non poden facer e que políticamente irían máis alá dese perfil tan baixo que é o rédito inmediato dun voto. Ana. Bueno, en primeiro lugar, quería agradecer ao IGADI, agradecerte a ti, Paula, agradecer tamén a Facundo e tamén saudar as miñas compañeiras de Faladoiro, de Diálogo, a querida María Xosé Porteiro, que recentemente foi homenaxeada no Consello de Cultura Galega precisamente pola súa traxectoria e tamén por ese contacto coa diáspora, non? Nos seus anos en Bos Aires, e tamén, por suposto, unha grandísima escritora que María Rosa Lojo, que aparece neste libro, esta é unha revista que publicamos hai uns anos que se titula A Galiza Global. Xa falábamos no 2006 dun concepto importantísimo que é a Galiza Global, precisamente porque nós non somos só a Galiza territorial, somos a Galiza vista na súa dimensión. Efectivamente está bastante ligada ao tema do voto, tamén porque creo que hai moito interese en que este ligado ao tema do voto, pero creo que hai que ir moito máis alá do voto, creo que hai que ir a que teñamos unha dimensión cultural, emotiva, familiar, como existe, non? Se nos poñemos a contar, Paula, tires produto de fillos de galegos, pero eu tiven 3 bisavós en Bos Aires, que logo voltaron. María Xosé, outro produto. Facundo, xa ves, estás na diáspora da diáspora. E ao mesmo tempo, pois, moitos de nós vivimos entre un lado e outro. Estamos facendo Galiza en moitos lugares. E eu creo que hai que darlle moita máis importancia da que ten. Como ben decías, Paula, hai un entre 20% da poboación galega xa non vive en Galiza. Bos Aires é a principal cidade de Galiza en número de galegos. É alucinante, pero é así. Mais que Vigo, máis que Coruña.
E iso que María Xosé e eu somos moi de Vigo, pero realmente a cidade con máis galegos do mundo é a vosa cidade. E tamén aproveito pois, para saudar a todas as galegas e galegos de Bos Aires, de Argentina e do mundo que nos estén vendo, porque eles están facendo país e vai moito máis alá que exercer un día un dereito ao voto. Ahora que se está cuestionando, ¿no? Ahora que está pois, a democracia cuestionada, con estes ataques que hai no mundo, para un mundo que xa non sexa multipolar, sino un mundo unilateral, nós temos que reivindicarnos como país que vai máis alá da fronteira, ou das fronteiras territoriais, quero decir. María Rosa, queres compartir con nós a túa posición? Da miña parte, podo decir que Galicia é unha constelación. Non un territorio illado, senón unha constelación planetaria, espallada polo mundo. Esos somos os galegos. Levamos Galicia dentro. Non falarei de direitos ao voto, non voto, eu coido que sí, que por suposto tenemos dereito ao voto, pero é un tema para tratar en as políticas. Eu non sou política, soy unha muller de letras, ocupome de asuntos culturais e de investigacións, pero da miña beira coido que os galegos somos universais, mestizos do mundo, coas culturas do mundo. Esa é a nosa maior riqueza e herdanza, esa mestizaxe. Perfecto, encaixa perfectamente co que decíamos antes, non? A pregunta que nos fixemos dende Igadi é onde queda esta Galicia? Toda esta xente que ti dis, María Rosa, teñen que falar as políticas. E eu digo, tenemos que falar todos, porque os cidadáns aquí somos todos, políticos ou non, e máis que van ser, non? Porque, claro, este 20% do censo galego que está fora vai se incrementar exponencialmente nos próximos anos coa incorporación da xente que solicitou a través da Lei de Memoria Democrática a súa cidadanía e a súa participación. Entón, claro, nesta forma que propón o Igadi de como pensamos o noso xeito de ser galegos, falámonos ti e máis eu, María Rosa, outro día, é esta xente nova. Que nova forma de ser galego temos que pensar entre todos, non? Porque non é só a forma tradicional a que vai existir, van existir moitas outras formas de ser galegos. E falaba outro día cun amigo que dicía, mira, aquí temos o médico dun pobo, pois ten 20 rapaces de Marrocos. Pois estes 20 rapaces igual tamén son galegos. E será unha nova forma de ser galegos. E teremos que ver entre todos que somos quen de facer con isto, tanto na Galicia territorial como fora. Entón, claro, falar e discutir ou propoñer igual sí que é moi necesario, porque isto vai mudando moitísimo. Entón, bueno, ao socaire do que falamos, que pensades vos, que desafíos temos aínda, non? E logo do que falamos, como cidadáns, pero tamén como institucións para convocar a estes cidadáns do exterior e conformar de verdad unha Galicia un pouco máis ampla no mapa. María Xosé, ti tes moita experiencia nisto. Sí, tiven algunha experiencia niso, pero as circunstancias mudan a unha velocidade enorme, os medios de comunicación, a forma de comunicar que hoxe hai tecnolóxicamente non ten nada a ver co que había 20 anos, bueno, ten algo a ver, pero mudou completamente e eu creo que é importante, non por pasarlle a man a esta iniciativa que non pode gustarme máis do que me gusta, non? Sino que realmente da sociedade, das persoas que non teñen na súa man a posibilidade de asinar un decreto, pero sí de decirle a persoa que ten que asinar ese decreto por onde cree que debe ir, hai que romperse a cabeza, porque o mundo está pasando por unha circunstancia. Todas son inéditas, porque o que pasa mañán, pois está pasando mañán, o que está pasando hoxe. Pero que decir, estamos nun momento histórico, nun momento
cultural moi inédito e nos pilla un pouco a contramán para efectivamente poder facer iso que te estabas plantexando de unha maneira sosegada a realmente ter que poñer o pé ao acelerador e sin tanques de pensamento, hai que poñerse a pensar. Hai que poñerse a pensar e hai que poñerse os lentes de mirar a realidade inmediata de cada un e poñela no contexto. Quen fai esa posición no contexto? Pois xente como o IGADI, é dicir, que, por certo, é unha institución que convén que se saiba cada vez máis que é independente, que é libre, que non depende de ninguén, nin de ningún, etc., e que é unha representación excelente, creo eu, é moi a ter en conta, de un espacio de liberdade que aposta polo compromiso de cada unha das persoas que estamos no planeta, neste caso no planeta, na parte do planeta que se chama Galicia, e que é tan grande como a que describíades antes. De feito, é tan grande que eu creo que vai ser máis difícil definir a galeguidade que a Galicia en sí mesma. Non sei se este pode parecer un xogo de palabras ou non, pero efectivamente non é a primeira vez que hai precisamente ao contrario, esa mensaxe racial, etcétera, etcétera, como que agora está pasando coa xente que ven aquí. Eu teño familia que pertence a varias razas e me parece fantástico e son tan galegas ou máis que a min. Pero creo que a cuestión da galeguidade. Que entendemos pola galeguidade? E cales son, digamos, os puntos básicos dos que non nos podemos baixar, por moito que veñan mañán moitas ameazas que van vir. Pois ter moi claro, polo menos, un guión. En ese sentido, creo que necesitamos de vos. Necesitamos de vos, me refiro, das persoas que tedes tempo por diante, tedes idade para telo, e tedes unha ferramenta e a utilizades. E non sabemos, o mellor isto vai dar mellores resultados que un Consello de Ministros. Vexamos. Ana, mira, le vamos a este orden así como muy civilizado, pero si queremos intervir e acotar, podemos, ¿no? Así que, Ana, si quieres... Bueno, eu lanzo por aí, creo que os instrumentos actuais que existen para a diáspora galega non chegan. Non chegan, quedaron desfasados, quedaron anquilosados, non chega ningún instrumento do Consello das Comunidades Galegas, nin chega os mecanismos cos que se relaciona normalmente o goberno galego. Non chega. Hai que darlle unha volta moi grande, precisamente, primeiro, contando coa xente dos territorios. Hai escasamente 2 meses estábamos alá, en Bos Aires, inaugurando aí na Federación de Asociacións Galegas de Argentina un busto de Castelao, e eu pensaba, bueno, había moita xente nova, moita xente maior, había de todo, non? E pensaba, había unha orquesta, había xente que estaba facendo redes sociais, estaban os meus compañeros ali, compañeras do BNG, e dicías, aquí hai moita mistura, é dicir, estamos voltando a exixir dende a diáspora que se teña en conta, igual que agora, ¿no? Con un programa como este, con feito de poñernos en común, de falar, de discutir, pero que entedes que realmente poñer as bases do que queredes é a xente que estades na diáspora para decir que é o que vos convén, porque houve unha tendencia moi grande sempre a que se decidira en Galiza que era o que conviña, sobre todo relacionado co voto. Pero se día xa vai máis alá do voto, que vai moito máis alá. Existe un mundo potencial para Galiza, para a investigación, para a literatura, para a arte, para o traballo, para o mundo empresarial, que vai moito máis alá e que non serven os instrumentos que existen. Porque, por desgraza, nestes anos, coa honrosa excepción dos 4 anos dun goberno bipartito, por desgraza, instrumentalizouse moitísimo para tratar de usar pois a diáspora como un elemento de cambio electoral, e eu non me corto en decilo porque creo que é necesario. E eu creo que a diáspora merece un respeto maior, fora das eleccións, por suposto, coa súa participación política, coa súa participación cultural, coa súa participación social. Se hai algo que este mal fora, nós temos tamén que ocuparnos. E en situacións, ademais, de moita precariedade, como está pasando en algúns dos países nos que hai galegos e galegas. Eu ainda me lembro naquele goberno, aqueles 4 anos, María Xosé sabe o mellor, houve programas específicos de tipo social moi concretos para as persoas
na diáspora. Houbo programas de cine, houbo un fomento de programas de igualdade para as mulleres, houbo muitísimas cousas que se perderon, ou, bueno, non duraron, máis ben, e é axornar os instrumentos que haxa dun goberno. Tamén a nivel de Estado, nós temos unha idiosincrasia moi importante como galegos e como galegas, e non nos valen tampouco os propios instrumentos que haxa do Estado, non? Porque a comunidade galega, a diáspora galega é posiblemente maior de toda a que existe no Estado e, polo tanto, temos que ter un papel preponderante, pero maior que calquera, por unha cuestión tamén xa non só de calidade, que iso cada un pode interpretar, senón de cantidade, e máis agora cando se incorpore pois, o que ben decíades do dereito á nacionalidade. Decía Castelao que somos unha célula de universalidade. Claro que somos, pero que ademais podemos ser máis aínda. Comentaban agora en Bos Aires, cando falaba coa miña amiga e compañeira vosa, Débora Campos, decía ela, ¿no? Eses fíos invisibles que sempre están aí e que nos comunican e que podemos estar hoxe aquí, pero que podemos estar no día a día e que están un pouco desaparecidos precisamente por parte do apoio institucional, non? Agora que falábamos tamén do ano Castelao, ni siquiera se recoñeceu a Castelao como presidente do Consello de Galiza no exilio, non? No Parlamento Galego, por exemplo. Pois que magua, porque creo que Castelao de todo o mundo, creo que Castelao, ademais, hai que reivindicalo máis que nunca nestes tempos escuros. Castelao era un antifascista, Castelao era un precursor de moitas cousas, e Castelao que quería que se respetara a diáspora. Eu contaba aí pouco en Bruxelas a unha persoa que falaba na Asamblea Parlamentaria Eurolat, non? Na Asamblea que une o Parlamento Europeo cos Parlamentos de alá e que se celebrou ali en decembro, e contáballe que cando Castelao morre en Bos Aires foi acompañado por máis de 20.000 galegos, argentinos, polas rúas de Bos Aires. Era alguén que trascendía. Hai moitos galegos na Galiza territorial que non saben isto. Porque, por desgraza, tamén temos que difundir todas as ideas, todo o legado que ten a emigración, a importancia que a diáspora, non só en Argentina, sino no resto de América e no resto de Europa, fixo a importancia de non só polo que mandou, sino polo que aínda segue. Desa visita que fixemos aí un mes e medio, eu, a verdade é que quedei moi sorprendida de que moitos dos políticos actuais de Argentina son de orixe galega. É un potencial tamén para nós, son de orixe galega, de distintas tendencias, Ainda que eu me mova máis con unha tendencia que con outra. Desde logo coa de Milei non, coa de Milei non. Pero que son de orixe galega. E iso é un potencial moi grande. Hai pouco estaba tamén nunha viaxe dunhas eleccións e o embaixador de Alemania en Bolivia era de orixe galega, nacido en Santiago de Compostela, fillo dunha exiliada. Canto potencial sen descubrir, e sobre todo as potencialidades que existe para a nosa cultura e viceversa, ¿no? Porque é o que decíades antes, un marroquí aquí, para min é galego, por suposto, unha ecuatoriana que vive en Galiza, por suposto que é galega. Esa reinterpretación tamén da doble diáspora que estamos vivindo nun mundo en transición na que as realidades nacionais xa non son as mesmas, xa é un mundo en ebullición, pero con moitos matices, non? Só interrumpir un segundiño ao que decía Facu, ti estás ali, Facu e máis eu traballamos no Observatorio das Diásporas do IGADI. O ano pasado fixemos, lembraste, a fin de ano un artigo e falábamos justamente disto, non? Eu dicía, pois, co espírito desto que presentamos hoxe e o que fixemos de decir, mira, toda esta xente, se ledes o libro e ledes só co índice xa vos dades conta de a cantidade de xente que leva moitísimos anos traballando fora da historia oficial por Galicia cun amor infinito. Ademais desta xente está os novos galegos, non? Os fillos e os netos como Facu que volveu e que teñen outra realidade completamente diferente. Entón, nós, que somos, bueno, ele é máis novo, pero xeracionalmente contemporáneos, temos unhas condicións máis ou menos parecidas, pois a situación de estar aquí en Buenos Aires ou estar en Alemanha ou en Galicia son completamente diferentes tamén destes novos galegos.
Entón, queda tantísimo por traballar que, bueno, as dúas políticas supoño que teñen ali moito do que tirar, pero, bueno, pedimos vos que vos fixedes nestes fenómenos porque realmente temos moito que dicir e necesitamos canles institucionais de representación aos novos cidadáns. Cada un nas súas condicións, cada un ali acai, necesitamos moito que pedir vías de acceso a exercer nosos dereitos. María Rosa, perdón, interrumpín porque un comentario moi especial despois do que dixera Ana. Non sei se ti queres comentarnos que desafíos ves ti que ten a cidadanía galega aquí en Argentina. Bueno, se hai lugar, quixera falar do que se fixo en Buenos Aires, en Argentina, co galo do ano Castelao, académicamente, que foi moito. Temos unha cátedra nova, a Cátedra Castelao, na Universidade de Buenos Aires, inaugurada, bueno, ahora, con profesores Andrea Cobas Carral, Rui Farías Iglesias, Mariela Sánchez, Débora Campos. A cátedra prodigouse na organización de múltiples eventos con intelectuais e profesores que chegaron algúns por canles oficiais, outros non. Por canles oficiais chegou o grupo altamente representativo que enviou Galicia a Feira Internacional do Libro de Buenos Aires. O presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo, gran especialista en Castelao, justamente. Miguel Anxo Seixas Seoane, escritor e director da Fundación Castelao. Marcos Calveiro, da Fundación Edicións de Galaxia, bueno, que é unha fundación tamén. A poetisa e investigadora Tamara Andrés, todos desenvolveron actividades varias en institucións, non somente na feira, senón institucións da colectividade, como o Centro Galicia, o Instituto Bilingüe Santiago Apóstol. Meses máis tarde arribou a Argentina o historiador José Manuel Núñez Seixas, co-vicepresidente do Consello de Cultura Galega, que dictou unha conferencia sobre Castelao, organizada pola cátedra. En ese contexto, eu mesma presentei a nova edición dun clásico de Núñez Seixas, Os inmigrantes imaginados, na legislatura da Ciudad Autónoma de Buenos Aires. Noutros casos, a cátedra capitalizou tamén a presenza de especialistas que visitaron a Argentina de xeito independente, no decurso das súas investigacións, como Alonso Nogueira, profesor da City University of New York, que falou sobre Castelao artista. E a cátedra Castelao tivo un peche de ano, bueno, glorioso. Cun seminario sobre a figura integral de Castelao. O título, Castelao, vida, obra e actualidade dun home imprescindible, do 9 ao 12 de decembro. Participaron por Zoom José Manuel Núñez Seixas, Carme Varela e Enrique Monteagudo. E proxectouse o filme Antes de Nós, de Ángeles Huerta. E, modestamente, el noso grupo Lectores Galegos, dirixido por Débora Campos, por Andrea Cobas Carral, tamén fixo seu traballo, abordouse a novela O encargo do señor Castelao, de Luis Rey Núñez. En suma, a figura de Castelao e todas estas actividades, sen dúbida, potenciaron o interese sobre outras figuras galegas, sobre a cultura galega en xeral, temas galegos que se abordaron na cátedra e tamén fora dela. O xornalismo cultural estivo presente, en especial a través da Débora Cao, nosa Débora, que é unha figura moi importante e que sempre difunde e fíxose eco do ano Castelao, apoiándose na importancia destas celebracións no campo académico. É moito, pero non... A ver, non chega. Por que non chega? Porque ser galego é unha dimensión da identidade, é unha elección cultural, non somente un feito biolóxico,
ás veces nin siquiera un feito biolóxico, implica que todos os membros do colectivo galego asuman esa cultura como propia, coñezan a súa tradición, seus intelectuais e creadores destacados. Non sempre ocorre isto. Hai diferentes sectores do noso colectivo moi activos, enfocados nesa tarefa, pero non por iso sequera esos sectores comunícanse ben entre sí. Esa comunicación é un desafío. E tamén é un desafío a difusión dese legado dentro da comunidade multicultural do país no que vivimos. É importante para nós, que nos reconocemos como galegos, expandir e universalizar. Amosar que a cultura galega é parte imprescindible da cultura argentina, e non por meras razóns demográficas, porque os galegos fomos moitos, non. Amosar tamén o seu valor universal, que non é menos relevante que o doutras tradicións culturais. Para iso necesitamos, sen dúbida, autoconciencia, compromiso persoal, pero tamén boa organización e interacción continua entre a Galicia peninsular e a Galicia exterior, a constelación galega no mundo e na Argentina en particular. Este ano de 2026 cúmprese o aniversario número 50 da Feira Internacional del Libro de Buenos Aires. Pareceme especialmente importante que se faga notar nesa feira a presenza activa da tradición galega como parte da tradición argentina, parte fundamental, destacando a achega dos galegos, que fundaron editoriais, que foron intelectuais destacados, de tantas mulleres e homes, escritores, artistas, estudosos, profesores que temos orixe galega e que reivindicamos e reconhecemos ese orixe e dende ali seguimos achegando riqueza identitaria e cultural a Argentina. A Argentina somos nós e tamén Galiza somos nós. Digo Galiza como unha homenaxe a Castelao e a su sempre en Galiza que hoxe celebramos. Moitísimas gracias, María Rosa, Ana, María José. Temos que rematar, pero María José quere falar e eu estou deseando escoitar o que quere dicir. María José, por 2 minutiños, se o xefe aquí, Daniel, nos deixa. Obvio. Necesitamos este feedback que nos acaba de facer Rosa, logo. Porque é difícil que ali saiban todo o que pasa aquí, pero é máis difícil que aquí saibamos todo o que pasa ali. Sabemos hasta que punto é trascendental e o que co esforzo dun ano se consigue. Vou vos dar unha frase de Castelao. Dixo: transformar os desexos en realidades, as ideas en feitos é o verdadeiro heroísmo. E aquí estamos en algo que vai ser heroico. Moitísimas gracias a todas. É moi valioso, espero que podamos seguir traballando en conjunto, como de María Rosa, porque fai moita falta. Eso. Moitas grazas. Con a Galiza Global. Obrigados por a nosa participación. Moi rico este primeiro faladoiro para vermos como se viviu un pouco o ano Castelao desde ali nas palabras de María, que papel para esa Galicia exterior que reivindicaron pois María José e Ana. Agora entramos pois un pouco no segundo bloque deste programa, no que queremos non sin espallarnos moito no tempo, porque poderíamos botar aquí 2 horas con este tema, pero queremos facer unha breve introdución á publicación especial que lanzamos disponible en PDF para descargar e en breve pois tamén faremos unha tirada física do libro que coordinou Paula con o conxunto de entradas que ao longo de todo o ano pois tivemos na web do IGADI, no? Neste ano Castelao 2025, kilómetro cero, Río da Plata, hai unha visión panorámica do que foi o ano Castelao nesa conexión coa diáspora. E aí, pois, podedes atopar máis de 15 entrevistas a centros galegos, entidades de Argentina e Uruguai que
durante todo o ano foron respondendo a un cuestionario que preparou Paula e que vai desde a situación de que actividades estaban a facer polo ano castelao desde as súas entidades até como leían, que lectura facían do que estaba a suceder ao redor do recoñecemento e non recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galicia, ou mesmo todas estas persoas tamén intentaron porse por un momento na pel de Castelao, que diría hoxe Castelao, que andaría listo, non? Ademais destas entrevistas que avanzan en todo o libro, o libro tamén ten valiosas achegas desde distintas personalidades da diáspora de análise ao redor do papel de Castelao, non? Tanto como guieiro e persoeiro, digamos, que unifica pois todo este sentido da nacionalidade histórica, da Galicia contemporánea e que fai pois que se pudera chegar a amplios acordos para celebrar este ano Castelao, e mesmo tamén unha entrevista que Facundo fixolle ao presidente da Real Academia da Lingua, Enrique Monteagudo. Así que, bueno, é realmente unha extraordinaria publicación. Ademais, podo vos dicir que o diseñador foi Breogán Xuncal, o mi orquesta digital do IGADI, que pasou un Nadal do máis entretido con esta maquetación. E, bueno, a mí a verdade é que deixame un pouso de alegría termos sido capaces de facer esta publicación e este especial, porque, bueno, esta é pura obra social do IGADI, non conta co financiamento de ninguna institución, fixémolo cos nosos propios medios. Paula foi a persoa imprescindible para que todo isto se producira, porque mantivo ese activismo desde o comezo até o final, até hoxe, organizando aquí o programa. Entón, deixame, bueno, grandes alegrías. Podería dicir unha parte das cousas que me deixan un pouco así triste, é que existe como certa inercia, non, de culpabilizar pois a Xunta de Galicia de que non se faga máis ou non se faga millor, mas a miña sensación que sempre teño a cuestión da política exterior de Galicia e a conexión da Galicia territorial e a Galicia exterior é que, supoño que froito do ruido da democracia actual, mas penso que en xeral nin a Galicia exterior, nin a política exterior de Galicia está presente no discurso de ningún dos operadores políticos do país, non? Nin no discurso, nin nas accións concretas, non? Entón, pois, penso que aí todo o mundo pode dar un paso adiante e mellorar e darlle impulso a esta situación, porque é crítico isto para o modelo de desenvolvemento de Galicia do futuro e do presente. Bueno, sin máis, eu xa falei de abondo. E agora gustaríame preguntarlle a Facundo, a Rodi, en primeiro lugar a Paula, que é o que máis te gustou a ti da publicación e do proceso en xeral de todo este ano? Pois o que máis me gustou é ter contestado esta túa tristura, porque o que máis destaco eu é que a marxe do discurso político ou do goberno galego, esta xente, toda esta xente, e o seu inmenso amor por Galicia, están aí, traballan, fan e viven en unha Galicia que non sei se é a ideal que quería Castelao, pero é a ideal deles. Entón, pois, sí, a min tamén gustaríame que se fixese máis, pero a idea que era contar canto se fixo e canto se fai aquí, aínda que ninguén o saiba ou que non haya unha historia oficial, síguese a facer. E toda esta xente fai moitísimo, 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 moitísimo por Galicia. E teñen un amor tan inmenso que a min eso compénsame todo. Sí, a min, bueno, moito me sorprende o feito iso, do desconectados que estamos desa Galicia exterior, pero que organiza os seus festivais culturais, celebra as súas efemérides, ten a súa vida asociativa, e aquí, pois, vivimos un pouco a costas desa realidade. Facundo, ti do especial da publicación, que destacarías? Bueno, primeiro que nada, de novo, parabéns a todos
todos nos, diría, pero en primer lugar he destacado Paula tanto por la idea como por la concreción, por ter dado feito con este sono que teníamos imaginando. Y estaba pensando, cuando miraba las entrevistas, pasaba páginas, conectando un poco lo que di Paula y lo que comentaban las convidadas o anterior faladoiro. Eu penso que un pouco como mencionou Paula, esa semente que tiñamos nós na primeira tormenta de ideias, primeiro brainstorming que fixemos para escribir sobre que podía aportar, que podían aportar os galegos de Buenos Aires, creo que está aquí tamén, que ten que ver unha das cuestións que nos notamos tanto nas entrevistas e nas actividades que fixemos ata agora, é o desconocimiento forte que hai na territorial que hai algún problema co sonido, coa conexión, Paco. Perdón, agora vai mellor? Parece que sí, parece que volviches. Casi mellor para non irme por las ramas. Concretamente, eu penso que o que a mí máis me gustou do libro, que como sempre quedan moitas cosas por facer, ou cosas que xente que se podería ter convidado, puntos de vista distintos, pero penso que é un moi bo resumo, un moi bo aporte, e que non por quitarle valor, sino porque penso que temos moito para facer cara adiante. É un grano de area na laboura de dar a coñecer a concepción que teñen os galegos de Bos Aires, os galegos do Cono Sur, porque tamén temos a sorte, gracias a Paula, de ter testimonias de Uruguai, do que é ser galego, non? E non solamente dende un punto ficcional, tanto o que nos podemos reclamar como galegos, como cidadáns galegos, tanto como que nos podemos aportar para a construcción e para o desenvolvemento de Galicia. Moitas gracias, Paco. Temos agora con nós, incorpórase a esta fantasía de programa, Roi Pérez Vila, investigador asociado do IGADI, experto política internacional. Roi, a ti que foi o que máis che gustou deste fermoso libro que publicamos na Noite de Reis? Pois, oye, moi boas tardes a todos, gracias por levar a cabo este formato e por haber tido a iniciativa de efectivamente condensar nesta publicación pois unha serie de inquedanzas que son comuns, eu creo, tanto na Galicia territorial como na Galicia do ultramar, e procurar, efectivamente, como sempre ben fallo IGADI, conectar ambas, non? Eu, efectivamente, como bueno, non vos sorprenderá aos que me coñecedes, o que máis me interesou desta publicación foi o impacto que tivo nas persoas que foron entrevistadas, desde políticos até activistas ou persoas relevantes do eido cultural en ultramar, o feito simbólico que para min foi probablemente o fito máis importante que se deu este ano. Hubo moitos, pero para min personalmente foi o máis importante, que foi o recoñecemento no Parlamento galego da figura de Castelao, sobre todo a súa faceta política e o impacto que tivo, por unha cuestión moi sinxela, e é que o feito de haber recoñecido a Castelao no Parlamento galego de forma institucional, aínda que fose, como ben recordan moitos dos intervinientes que entrevistou Paula na publicación, con notables ausencias, verdade? Pero que institucionalmente se lle deu un recoñecemento que xa tardaba en dárselle, e iso nos permite trazar, bueno, ao menos ter unha trazabilidade do que é a arquitectura institucional que existe en Galicia hoxe, con algo que xa ven de antes do que a transición democrática, a Constitución do 78 e demais, sino que podemos trazar
unha legitimidade do noso sistema político actual moito antes e por, digamos, esforzos propios, nomeadamente sustentados na figura, entre outros, de Daniel Rodríguez Castelao. E iso que máis me gustou recordar na publicación, é dicir, como casi todos os actores sí que efectivamente dan moito valor a este feito que eu creo que foi, xa vos digo, para min o elemento, a pedra angular de todo o que foi o ano Castelao, desde aquí, desde Galicia. E, bueno, tamén celebrar que a diáspora sigue tendo interés en saber que se fai en Galicia, na Galicia política, na Galicia institucional, que se pode facer para aproveitar ese talento e esa realidade que parte da identidade galega, que é o feito de que moitos galegos que se siguen sentindo parte da construcción política, non son a maioría dos que están fora, pero sí unha parte sustancial, e como, digamos, tarefa a futuro, que deixo aquí para todos que formamos parte do IGADI, pero tamén para toda a Galicia política institucional e que se siente interpelada por iso, xa non como conectar solo a Galicia de ultramar coa territorial, sino como tendemos a ponte coa Galicia, digamos, que hoxe ten orixe de fora, que a que ven, sabedes que Galicia ten un saldo migratorio moi positivo, é dicir, que recibimos moita máis xente en Galicia da que se vai, e como podemos aproveitar precisamente toda esta xente que sigue querendo participar da realidade institucional e política galega que está fora, cos que hoxe veñen a buscar en Galicia un proxecto de vida. Esa é a tarefa que deixaría para o futuro, se mo permitides. Sí, unha tarefa moi conectada ao noso glorioso maratón de galeidades. Efectivamente, xa estamos no segundo cuarto do século XXI. Moitas veces convivimos con imaxes ou ideas un pouco fosilizadas do que a diáspora galega fora, mas tamén a xente que chega e que se exerce como galego vivindo e traballando aquí, que, sen dúbida, parte de conservar esta célula de universalidade que somos no futuro pasará por saber presentarlle toda esta historia e todo este capital acumulado a toda esta xente que ven, que chega e se establece en Galicia. Penso que xa temos que ir rematando esta breve presentación. Quedará tempo cando teñamos o libro impreso para seguir difundindo esta obra colectiva. Pero, Roy, que é o que ven agora? Daste conta? Pois sí. Ahora o que temos é a entrevista que lle fixo Paula a Ramón Millares, que é alguén que precisamente sabe bastante disto e ademais, efectivamente, probablemente nos dé moitas claves de como precisamente artellar a acción política galega no exterior e nomeadamente coa diáspora. Cando queiras, Iago, se queres, podes dar paso á entrevista. Que tal, profesor? Temos con enorme honra de ter o catedrático de Historia Contemporánea, profesor emérito, ex-rector da Universidade de Santiago de Compostela e decano da Facultade de Geografía e Historia tamén desa universidade, autor de decenas de artigos, libros sobre a historia de Galicia. Agradecemos en primeiro lugar a generosidade de compartir con nós este espazo e de participar neste peche que facemos hoxe do ano Castelao dende o Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Profesor, en primeiro lugar, moitísimas gracias. En segundo lugar, comentamos que o convocamos porque cando este ano Castelao comezou, nos, dende o IGADI, personalmente, estábamos preguntándonos, logo desa homenaxe, recoñecemento que fixo o Parlamento Galego da figura de Castelao como primeiro presidente de Galicia, nos preguntábamos, á vista da foto desa homenaxe, onde queda a Galicia de ultramar, porque víamos ali representadas as institucións que nos representan, que terían que representarnos, e seguramente nos representan a todos os galegos, os galíos de aquí, pero non víamos nesa foto explícitamente representadas as institucións ou os cidadáns que fixeron ese
que deron impulso a ese pedido de recoñecemento, non? Esas 11 institucións da colectividade galega de Argentina e Uruguai, bueno, e o Partido Galeguista sí que estaba representado, pero foi moi simbólico e chamativo para nós atoparnos nesa foto ese baleiro. Entón preguntábamos, finalmente, onde queda a Galicia de ultramar? En ese momento chega, vinculado a esto, pues a designación por parte da Xunta de Galicia do ano Castelao. Entón, a nós, despois de todo este ano de facer preguntas ás institucións por que fixeron esta iniciativa e a xente que pensa que pode producir este ano Castelao, preguntámoslle a vostede. Vostede que pensa que onde queda a Galicia ideal, a Galicia territorial ou a Galicia de ultramar? Porque para nós é unha mirada, temos que consultar cal é a vosa, a súa particularmente. Sí, bueno, está ben colocado o problema. Creo que a decisión do Parlamento foi oportuna e que estuvo movida tamén non só por institucións da terra, para empezar, pois, a Fundación Castelao, o Consello da Cultura, a Academia e isto, as universidades probablemente, non me lembro se isto foi influente ou non, pero eu sabía, sei que a colectividade galega no exterior, ou de ultramar, especialmente de Argentina, de Uruguai, ou de Buenos Aires, de Montevideo, así como o dirixente máis visible do Partido Galeguista, tuveron unha posición moi protagonista neste inicio do recoñecemento de Castelao. Logo, coa declaración do Parlamento, isto adquire un perfil institucional. Eu tive a fortuna e a honra de poder participar no acto inaugural que foi feito no Parlamento a finais do ano 2024, con un pequeno discurso que titulei Castelao, o Consello de Galiza, Goberno Galego no Exilio. Sobre eso hai moito que falar e que matizar, pero en resumidas contas o que se pode decir é que gracias a Castelao, a Galicia que estaba exiliada, que non tiña unha conexión moi fácil ni moi fluida coa propia terra, non só por razóns de diferencias cos galeguistas do interior, senón tamén pola ditadura franquista en España, puido desenvolver no exilio pois un traballo excepcional que permiteu que hoxe poidamos falar de existencia dun Consello de Galiza con unha forma. Castelao tiña dúbidas sobre isto tamén, pero era unha forma de equipararse cos gobernos vasco e catalán e co goberno republicano que ainda non estaba constituído naquela altura, pero que sería pouco tempo despois en México, e, por tanto, a visualización do que era os dereitos e demandas do pobo galego desde o punto de vista do seu galeguismo autonomista foron cumplidas co Consello de Galiza e coa súa actuación, sobre todo en tempo de Castelao. Tivo unha vida posterior, como é sabido, bastante intensa e bastante interesante, que eu trato de reconstruir nun libro que xa está a punto de ser publicado, espero, e que permiteu que estivese tamén en Europa. As ideas do propio Consello de Galiza e a súa presenza xa non podían circunscribirse só a América, senón que tamén de non poder facelo a propia terra, que non había o contexto político favorable, foi en Europa no marco da oposición ao réxime de Franco a través de todo o exilio republicano por republicanos, socialistas, comunistas e nacionalistas vascos, cataláns e galegos. E isto foi a segunda parte dese Consello que chegou até hasta a transición democrática. E o que veu despois é outra cousa, eso non entra neste panorama, pero quero dicir que a idea de Castelao foi moi feliz, o Consello refritía a dimensión e tamén as poucas posibilidades materiais que tiña o propio exilio galego, pero fixo máis do que materialmente quizá era esperable, e que gracias a esta conxunción de Castelao, Consello de Galiza e logo extensión cara ao movimento europeo, o Consello Federal Español e, en fin, todos os organismos
de oposición que basicamente en Francia actuaban contra a ditadura de Franco, pero tamén a favor da construción dun modelo de saída á democracia política en España, a presencia de Galicia foi posible gracias a este precedente. E, por tanto, creo que foi, nese sentido, pois unha sorte contar con Castelao en este punto, non? Noutros tamén na parte artística, na parte literaria, en fin, como líder en xeral, pois, vamos, indubidable do que era o galeguismo tanto na terra como sobre todo no exilio en América, de modo que isto xuntouse todo e con Ivano Castelao creo que foi neste sentido bastante modélico porque deu lugar sobre todo a unha difusión moi importante dentro da terra das ideas e da figura de Castelao con exposicións, libros, conferencias, etc., pero tamén permiteu, cousa que a veces se esquece, unha prolongación de carácter mundial, podíamos decir, non? Ou neste caso de carácter americano. Isto que lle dá un perfil moi importante non só ao Ano Castelao, sino a propia figura de Castelao e logo a obra política e cultural, non só política, sino cultural, das colectividades galegas que estaban en Buenos Aires e Montevideo e noutros lugares da América, non? Porque a peculiaridade da acción de Castelao foi que actuou sobre todo en conexión coas masas dos emigrados. É dicir, tiña poucos exiliados de que botar má. En xeral, Galicia tivo poucos exiliados porque moitos, como diría Castelao, a flor da xente de Galicia sufreu marteiro, sufreu represión, por tanto, ficou fora de xogo ou morta ou imolada, como se dicía naquela altura, foron mártires, e de modo que había poucos exiliados, e moitos menos tamén en América, porque ademais o exilio galego tendeu en gran parte a irse ao cono sur e non a México. De modo que Castelao, nesse sentido, fixo un milagro, e fixo un milagro xuntando o que era a propia forza das masas dos emigrados digamos, coas aspiracións e coas ansias e coa utopía, en certo modo, dos exiliados. Isto é o que define realmente a obra de Castelao. Isto me parece especialmente importante destacalo na situación actual, porque non foi solo, non era unha cousa fácil de facer, e non era unha cousa que foi solo, que se podía facer, digamos, cos restos que quedaban da República en forma de recursos, en forma de diñeiro que foi capaz de exportarse cara ao exterior, en forma de axudas, incluso de outros gobernos, de outros estados, de América e de Europa. O caso do galego foi obra, digamos, dunha minoría, pero dunha minoría moi concienciada e moi, en fin, convencida de que estaban a traballar para o futuro e non para o presente. Naturalmente, isto non dura toda a vida, pero... Profesor, 80 anos despois desta Constitución do Consello de Galiza e desta perspectiva que vostede me dá da historia de Galiza dende a terra, non? Eu retomo un pouco a pregunta que lle fixen ao principio e tamén sabendo que este ano, porque era un pouco a segunda pregunta, que nos vai deixar este ano Castelao, non? Entón, dende aquí, creemos que coñecer un pouco máis desta historia que moitas veces aquí na emigración non é tan difundida, a pesar de que foi o escenario onde, como vostede di, se constituíu. Entón, para nós foi unha oportunidade, para moitos de nós, repensar e coñecer estes feitos, non? Pero tamén para tomar conciencia de nós e tentar dar a coñecer dende aquí a Galicia territorial que todo isto foi feito aquí e que moitas veces temos a sensación de que ali en Galicia pois tampouco se coñece tanto non só a historia en xeral, senón a participación de todas estas exiliados ou colectividades, como vostede di, que aínda seguen a traballar pola terra, pola cultura e por Galicia. Entón, pregúntolle, onde queda a Galicia de ultramar neste discurso 80 anos despois, e 76 xa, do cabo do ano do pasamento de Castelao? Bueno,
en parte queda na memoria e en parte queda tamén na forza que deu inicialmente a todo este proceso de institucionalización da autonomía galega. O que sucede é que isto non se pode manter de por vida, senón que ten que adaptarse aos tempos que corren. O propio Consello de Galiza non foi o mismo con Castelao que despois de Castelao. Ten o mesmo nome, pero non foi o mesmo porque xa tiña outra forma de entender o futuro de España, distinto ao que se tiña na época do 44-45, cando foi constituído o Consello de Galiza, foi reflotada a Alianza Galeuzca. En fin, que o que non podemos é pensar que o que estaba no 44 sigue vixente, senón que eso debe ser unha lección, é unha plataforma para nós entender hoxe que a historia de Galicia e a realidade política galega debe tamén obrigatoriamente ter en conta a Galicia non territorial, a Galicia de lengua. Isto estaba máis presente nos inicios da autonomía do que hoxe, na miña opinión. Cando no Estatuto de Autonomía de Galicia pois se facía algunha referencia ás colectividades de migrantes, no fondo estábase dicindo isto naceu en América. Cando na propia Constitución española se declara que aqueles territorios que tiveran plebiscitado positivamente un estatuto de autonomía antes da Guerra Civil tiñan unha posición que o que deu lugar a chamadas nacionalidades históricas, é dicir, Cataluña, País Vasco e Galicia. Para Galicia aquilo foi un recoñecemento moi importante. Aínda que despois a evolución da autonomía ignorase en gran medida ese recoñecemento. Porque todo o mundo ten unha tentación adanista. Todo empeza conmigo. E isto hai que combatilo, pero non sempre se logra, non? De modo que, sí, a Galicia de ultramar, ou a Galicia non territorial, foi esencial para a política e para a cultura. E sigue sendo unha plataforma extraordinaria para a difusión de Galicia a nivel mundial. Sigue sendo hoxe, a nivel... Porque Galicia non se entende só nas 4 provincias que compoñen a actual autonomía de Galicia, nin mesmo dentro de España. Temos unha vontade de tamén establecer proxección estratégica con Portugal e o mundo dos países de lingua portuguesa e, naturalmente, cos lugares onde, entre emigración e exilio, houve unha presencia galega non só episódica, porque os centros galegos siguen existindo, as federacións siguen existindo, programas de radio siguen existindo, algunhas publicacións periódicas siguen existindo. Isto é o que marca a nosa dimensión mundial. E creo que isto é un dos petróleos que ten Galicia. Galicia ten un petróleo da súa propia identidade lingüística, cultural, etc., pero tamén ten este petróleo do seu asentamento mundial, especialmente no continente americano, naturalmente. Agora tamén en Europa, porque pola emigración reciente, en fin. De modo que isto, eu creo que, por moito que se repita, nunca está de máis volver a insistir sobre ele, porque a dinámica política galega a veces pois leva a mirarse solo para adentro, a ter un pouco unha tentación de embigo, de mirarse claro en embigo. E creo que é moi importante que non só desde aquí, senón tamén que desde as chamadas que se faigan desde fora, se insista sobre isto. Sí, nesta viaxe que fixemos destes 12 meses, dende preguntarnos onde queda a Galicia de ultramar, poñernos enfrente de nós mesmos e dicir, pois estamos aquí e fixemos todo isto. A idea do IGADI foi facer as entrevistas con esta xente, cada unha destas institucións, 11 institucións que propuxeron isto, e dicir, e vos a que vos dedicades? Porque igual en Galicia non saben que o programa de radio máis antigo en galego pois está en Uruguai, e que aquí publicouse sempre en Galicia, que toda esta xente continúa traballando. E a reflexión final que nos facemos, é a última pregunta, porque non temos moito máis tempo, lamentablemente, é, neste contexto, despois do ano Castelao, e a pregunta que se fai o IGADI sempre é como podemos vencellar mellor a Galicia territorial coa xente de ultramar, sabendo que, como vostede di, é un petróleo. Nestes días é unha idea moi intensa, preguntándonos tamén, sabendo que o reto demográfico que ten Galicia, que tamén é consciente do Estado español,
é que despois da Lei de Memoria Democrática, pois os censos, e agora mesmo o censo de Galicia ten casi o 20% fora, isto vai modificarse exponencialmente. Quero dicir, vostede que é especialista en movimentos históricos e sociais, como pensa que esta nova sociedade máis extendida, que aínda vai ter máis peso, pode modificar a Constitución, a idea que Galicia ten de sí, non? Porque agora iso é un feito que non está tan evidente, pero que dentro de moi pouco tempo, 1 ou 2 anos, vai necesariamente a ser moito máis evidente e moito máis notable, porque moitísima máis xente vai ser cidadán e haberá que ver de que maneira se exerce esa cidadanía dentro do exterior, non? Sí, é verdade, porque eu creo que esta mudanza dos tempos históricos recentes, con leixes como a de memoria democrática, coas migracións masivas que se están producindo, no fondo están levando á práctica o que inicialmente nos primordios da autonomía se estaba pensando. As colectividades de migrados son importantes, pero daquela pensábase como un referente do pasado e que, bueno, había que facer uso del, pero nada máis. Agora eu creo que por unha vez Galicia está modificando a súa propia estrutura demográfica, a súa estrutura tamén laboral ou de ocupación, gracias a unha inmigración que é nosa, na práctica é nosa. É dicir, que é unha inmigración que é fácil de que se instale, que se acolle, etc., porque ten unha serie de valores culturais e tamén de tradicións que permiten facelo. Durante moitos anos Galicia estivo fora das chegadas de oleadas de inmigrantes a España. Hai que decir que España no século XXI recibeu máis inmigrantes que toda a historia anterior desde o século XIX, polo menos. É dicir que uns 5 millóns de inmigrantes foron superiores aos que saíron de España durante toda a época contemporánea. Isto a Galicia chegou a afectarlle, pero moi tarde. Hoxe está, realmente, Galicia está recomponendo a súa estrutura poblacional gracias a esta inmigración. Isto creo que vai obrigar a plantexar unha serie de desafíos, ou por lo menos, ou de recoñecementos, non? Que é que se abre aquí unha oportunidade que antes era máis difícil levar a cabo. E esa oportunidade é a contar con aqueles que veñen desde Argentina, desde Uruguai, desde Brasil, desde Venezuela, ou desde México, en fin, tamén de outros países, pero estou falando daqueles que teñen pegada cultural galega, que nos vai obrigar a ter presente isto nas decisións políticas e na propia configuración de Galicia como entidade. Neste sentido, o labor do IGADI pois é fundamental. Foi fundamental no pasado e sigue sendo agora. Tuvo unha época que estaba máis vinculado pois a quizá ao Oriente, ao Luxano Oriente, a China, etc., que sigue estando. Tamén desenvolveu un traballo moi importante cara aos países de lingua portuguesa, que me parece foi excepcional e que sigue sendo necesario, pero que agora esta nova, digamos, conexión humana a través da inmigración que realmente deixa sobre blanco sobre negro o que foi o peso da inmigración masiva do século XIX e XX, é unha nova oportunidade. Eu penso que institucións como IGADI van a axudar a entender isto moito mellor para a sociedade galega, que a veces está un pouco ignorante desto. Non é unha ignorancia maligna, non, é unha ignorancia porque lle cadrá así, non? Pero que é importante que saia desa ignorancia. Muchísimas gracias, Ramón Villares, profesor. Un placer contar coa vosa participación e sempre un placer velo, profesor. A miña admiración eterna. Bueno, gracias, Paula. Moitas gracias a ti. Bueno, gracias Paula e gracias a Ramón Villares por habernos permitido facer esa entrevista. E que importante, efectivamente, como comentaba Ramón Villares, o feito de ter en conta hoxe en día a inmigración, non? A inmigración, é dicir, as persoas que veñen a Galicia. Si toda a vida concebimos Galicia como un país emigrante, hoxe xa temos que entendernos como un país de acollida. Hoxe recibimos moita máis xente da que
da que marcha, e moita xente da que recibimos, como falábamos antes, ven de América Latina, donde temos, casualmente, pois moitos emigrados do século XX, e aí pois habrá que tender pontes, efectivamente. Estou convencido pois para favorecer que Galicia siga sendo un país de acollida e que as persoas que veñan se sintan copartícipes da construcción institucional e política do país, verdade? Estamos agardando a que se poda volver a conectar Paula, creo que xa se está conectando outra vez. Que tal, Paula? Benvida de novo. Benvida de novo. E agora imos dar paso a Montse Fajardo, que será a túa próxima entrevistada. Montse Fajardo é xornalista e escritora, ten moito publicado na década pasada e nesta. Máis recentemente, en 2025, publicou A vida incerta, que é unha biografía de Virxinia Pereira. Así que, cando queirades, adiante. Non sei se está xa conectada Montse. Non sei se nos escucha. Hola, que tal? Estou aquí, Hola, sí. Montse, benvida. Hola, que tal? Pois é un placer, dende o IGADI queríamos sumar a visión das mulleres, non? Porque este ano en Castelao, como moitos outros relatos da sociedade contemporánea, pois versou sobre a figura de Castelao, pero non sabemos moito de Virxinia Pereira, non? Quen era Virxinia Pereira? Eu creo que ti tes un traballo feito, bueno, como dicía Roy, en moitos ámbitos e tal, pero especificamente fixeches unha publicación sobre ela, non? Sobre quen era esta muller que acompañou a Castelao ao longo da súa vida. Entón, encantaríanos que nos contes un pouco, que nos fagas unha semblanza desta muller, non? Que estivo con Castelao aquí en Argentina ata a morte tamén. Sí, bueno, antes de nada, moitísimas grazas polo convite. Efectivamente, foi con motivo do aniversario do pasamento de Virxinia no 2017, o Concello de Pontevedra fixo unha encarga, porque, como sabedes, o lugar onde o matrimonio viviu máis anos non foi o exilio, ainda que pareza, foi Pontevedra, non? Que estiveron 2 décadas vivindo en Pontevedra, ata precisamente 1936. Entón, cando se cumpría o 50 aniversario do pasamento de Virxinia, pedírome que fixera, en principio, unha entrada para un blog maravilloso que ten o Concello de Pontevedra de Mulleres, do Gris ao Violeta, que tiñan que ser un par de folios, pero empezamos a descubrir a Virxinia Pereira, esa muller, as súas cartas, a súa vida, a súa loita antifascista e polo dereito do país. Esa entrada de web acabou sendo un libro, non? Que primeiro saiu nunha edición no 2017 e logo un par de anos despois apareceu con Cumio, non? Unha edición xa non só institucional, sino, bueno, que se podía... Pero, bueno, é importante recuperar que foi o Concello de Pontevedra quen fixo este intento de rescatar a súa vida. Bueno, como sabedes, Virxinia era a muller de Castelao, e a súa casaran no ano 1912, pero eu rescatei, para min foi especialmente importante esa Virxinia posterior ao golpe de Estado do 36, porque foi unha compañeira imprescindible para Castelao no exilio e, sobre todo, tamén foi unha persoa imprescindible para rescatar despois o legado de Castelao despois dese 1950 en que el falece, porque non só o legado artístico que ela trouxe, como sabedes, ven a Pontevedra, ela conseguiu que moita obra de Castelao fique agora no Museo de Pontevedra, sen ela sería imposible, pero que ademais tamén foi unha loitadora pola permanencia e pola non deturpación do legado político de Castelao logo da súa morte. Virxinia era como unha especie de compás que marcaba que ideas terían cabida en Castelao e que ideas non, cando xa a dictadura intenta apropiarse dese símbolo que era, como ben está descontando, Castelao para a diáspora galega, non? Cando mandan no 56 a dictadura unha embaixada extraoficial argentina e van incluso a Chacarita a poñerlle flores a Castelao, ela sae furiosa do seu apartamento que estaba un pouco recluída polo loito, di que esas persoas que representaban a ditadura franquista nunca poden representar as ideas de Castelao, non é? Bueno, creo que é unha idea moi potente que ela mantivo ata a súa morte. Quer dicir que foi unha compañeira de vida, pero tamén foi unha loitadora pola súa, polo seu legado e pola súa memoria, non? Para que non se diluíra. Aquí, a verdade é que, como dicíamos antes na entrevista co profesor Villares, moitísima xente sí coñece a trayectoria de Castelao e o seu legado e moita outra
Pois non, precisamente por esta vontade moitas veces de ocultar a súa actividade política ou as súas ideas. O que, en xeral, non sabemos nada é dela. Por que non sabemos nada de Virxinia Pereira? Aquí. Quero dicir, Bueno, non pues sei se ali é diferente, pero aquí non temos nin moitos datos, ninguna idea vaga dela, siquera. Sí, bueno, é unha persoa bastante descoñecida, é verdade, non? Porque efectivamente, digamos, o que tiña a loita máis en primeiro plano era Castelao e mentras el viviu, pois ela non necesitou sair a esplayar o que estaba pasando na Galiza ocupada, non? Pola dictadura. Pero ela sí que fixo moita labor tamén por esa Galiza antifascista, non? Porque xa conta Castelao nalgún epistolario que ten con distintas persoas, tanto aí da Argentina como Prada, por exemplo, como aquí, como Tero Pedrallo, el xa conta que en algún momento, cando chega ao exilio Castelao, sabes que é un pouco recibido como unha, vos sabedes millor, non? Como unha rockstar, que el contaba así con esa sorna que tiña. Esta fin de semana estiven en Betanzos, logo fun a Ourense porque estaba na Casa Galega de Betanzos, non? E ia movéndose por Argentina, entón ás veces coincidíanlle dous actos, entón era Virxinia que ia contar a situación do pobo galego, o que estaba facendo a dictadura, ela xa tivo algunha intervención, pero aí, pois foi unha cousa anecdótica. O importante é, unha vez que Castelao desaparece, pois ela enfróntase á dictadura pois momentos como ese, non? Que mandan a Alfonso Molina, que era aquí o alcalde da Coruña, unha persoa do réxime, a Cesario González, que era tamén unha persoa do réxime, mándano ali porque estaba, sabedes, nos anos 50 a dictadura intentando atraer a diáspora, dicindo que eran como unha dictadura riquiña, digámoslo así, non? Que, que xa pasara a época mala e que eles eran, pois parecían do máis demócrata. Entón, pois acuden ao Centro Galego de Bos Aires e intentan, están reunidos con xente da diáspora e Virxinia é a que di que estamos facendo con esta xente, que esta xente que nos mandou ao exilio, que isto non o querería Castelao, non? Que Castelao nunca participaría, por exemplo, nun acto coa bandeira rojigualda. Ela ten moita teima con que nunca se mesture o nome de Castelao con esa bandeira, que nunca se vaya a ningún acto onde estea esa bandeira. Ela mantén sempre esa loita antifranquista e tamén a loita pola lingua, por exemplo, non? Ela chega a facer 3 viaxes a Galicia, de feito sabedes que morre aquí en España, morre en Madrid, nunha desas viaxes que fai a Galicia, e ela fai esas viaxes a Galicia nomeadamente para rescatar todo o que é o legado de Castelao, os cadros, para intentar manter coa dictadura, non, a recuperación deses cadros que foran incautados polo expediente de responsabilidades políticas que afectaba a Castelao, claro, a ela en principio non lle afectaba, entón ela intentou coa dictadura decir, oigan ustedes, que teñen aquí incautada moitísima obra do meu home, el fixo cando está casado comigo, polo tanto eu teño dereito sobre esa obra, non? Que tiñamos bens gananciais. E ela con casi 80 anos e despois de cumprir os 80 anos viaxa desde aí a Galicia para facer esa recuperación e nunha desas viaxes pois tamén fai actividades en prol da lingua, non? Dille a Adela, daquela era unha rapaza, dille, tendes que manter o facho da lingua porque a nosa xeración foi derrotada pola guerra, non non podemos facer máis, pero vos tendes que manter aí na Galiza o facho da lingua, o facho da cultura galega, é dicir, era unha loitadora antifranquista, unha loitadora pola nosa lingua, pola nosa cultura, que efectivamente quedou un pouco diluída eu sempre digo na vida incerta, iso tamén xogo un pouco por iso co título, non? Que hai unha cousa que nos pasa ás mulleres, que lle pasaba sobre todo ás mulleres daquela época, que simboliza moi ben Virxinia, que ou ninguén sabe quen é Virxinia ou cae sobre ela unha idea de que era, a muller de Castelao, pero era casi como un xarrón, que ia de aquí para lá con el, pero que non tiña ningunhas ideas políticas, e máis, incluso aquí en Galicia hai un pouco esa idea de que era unha señorita da estrada que falaba español, conservadora, non? E ti colles o epistolario de Virxinia e ves que iso non é certo. Ela, por exemplo, nunha carta maravillosa que lle escribe a María Casares, dille están aquí, cando despois de que María Casares vai a facer de María Tudor aí a Argentina e ten un éxito tremendo, non? Di, están aquí os ladroeiros españois a decir que eres unha actriz española, ti eso que es galega, non? Disa nación galega sempre asoballada. Así falaba Virxinia de Galicia, o sea, para nada era unha persoa, como se decía aí, pois conservadora, que falaba só español, non? Ela conta que ela fora criada en castelán,
pero que un día lle dixera en Argentina Daniel, dixera temos que falar galego porque temos que manter ese facho e que a partir dese momento ela falou galego sempre na súa casa, non se falaba outra cousa, non? Entón hai unha idea un pouco, incluso ou non la coñeces ou hai unha idea moi errónea de Virxinia, pero era unha gran loitadora antifranquista, sobre todo contra a dictadura. E ti faz eu escoiteite noutra entrevista que fixeches desta defensa dunha imaxe diferente, non? Dunha realidade de muller moi diferente á imaxe que todos temos. Nesta procura que fixeches da súa identidade real, traballaches con algún tipo de relación con fondos e xente de aquí para topar esta Virxinia real ou só traballaches coa xente da Galicia territorial? Ai, xa me gustaría poder ter, porque aí fago xa, aproveito para faceros aí un chamamento, non? Porque para min, para descubrir a Virxinia esa real, foi para min importantísimo o seu epistolario, como ela decía, non? Porque non é que digamos nos como era, que ela escribía, ela contaba cal era o seu pensamento, e foron importantísimas as cartas que ela lle mandaba, por exemplo, a Otero Pedrallo, que sempre a tratou non como a muller de Castelao, sino como a compañeira na loita galeguista e na loita antifranquista, pero non temos as cartas que Otero lle contestaba a ela, non? Que deben de estar aínda pois na Argentina ou a mellor, non sei, as sobriñas dela igual en Venezuela, pero hai moito material de Virxinia que debe estar aí dese outro lado do océano e que non puidemos acceder a él, ou seja que desde aquí fago un chamamento, se alguén ten algo que teña relación con Virxinia, pois que sempre estaríamos dispostas a investigar máis, pero a verdade é que non, que este traballo, ademais pilloume en plena pandemia, no 2020, así o traballo máis de facer despois o libro, non? Posterior, empezamos no 17, pero despois o posterior pillounos na pandemia e basicamente traballamos con arquivos que estaban aquí en Galicia, con a Fundación Penzol, o Consello da Cultura Galega, con organismos que estaban aquí, que tiñan moitas cartas, por exemplo, de Virxinia tamén a Muller de Prada, a Manolita, decir que sí que contamos, evidentemente, é o máis importante do libro, a estadía de Virxinia no exilio, pero non puidemos mirar fondos de aí, así que nada, animos a que mergulledes, pescudedes por aí e fagades un aproveito mergullo. Tamén neste eido de comentarche que, claro, fai falta, nos aquí traballamos un pouco neste eido, pero non hai moita investigación e non son tan visibles as nosas mulleres da colectividade no conxunto, nin na investigación, bueno, e agora tratamos de visibilizalas. Este ano fixemos unha homenaxe a Maruja Mayo e puxemos unha placa na Rúa Corrientes intentando, pois eso, dar un pouco máis de visibilidade ás mulleres galegas que efectivamente, como Virxinia, estiveron, pero das cales non sabemos moito, así que, bueno, nada, facemos este chamamento. Nada, aí na Rúa Belgrano quedaría estupendo. Na Rúa Belgrano, aí que estaba o farol, como chamaban eles, porque era moi alto, non? O edificio, e tiña moita luz, que el necesitaba moita luz, porque sabes que tiña moitos problemas de visión. Entón, ali viviron na Rúa Belgrano, así que nada, hai unha... Como anécdota podo contar que aquí en Pontevedra, o Concello de Pontevedra puxo unha rúa a Virxinia Pereira e quitoulle a Juan Carlos I, non? Porque consideraba o Concello de Pontevedra que eran moito máis loables pois as ideas de Virxinia, a loita de Virxinia era moito máis loable que a atitude do rei emérito. Así que a rúa que se chamaba Juan Carlos I en Pontevedra agora se chamase Virxinia Pereira. Así que nada. Moitísimas gracias por esta entrevista. Esperamos poder pois trasladarlle a xente que teña algún tipo de documentación ou de información sobre material de Virxinia que se poña en contacto contigo, a ver si entre todas, dende ali, dende aquí, podemos pois facer isto, visibles as nosas mulleres, porque moito se ten falado das viúvas de vivos, pero non sabemos nada desas outras mulleres que marcharon, colleron o barco e viviron na emigración ou no exilio. Fai falta contar esa historia tamén. Así que, nada, moitísimas gracias. Quedamos en contacto para seguir avanzando. Moitas grazas. Nada, un bico grande. Gracias. Bueno, pois agora, compañeiros, Facun, estás aí? Tes que facer... Estou aquí. Que importante ter tamén recollido a presencia da compañeira de Daniel Castelao e, bueno,
tamén, como sempre, quedanos pendentes moito. E Estamos apuntando, claro, exactamente. Cada que demos feita nesta iniciativa abre novas portas e novas iniciativas. Eu penso que, bueno, sobre todo, antes falábamos entre nós sobre as cousas que este ano Castelao non se fixeron como queríamos, como foi a iniciativa inicial, pero eu prefiro pensar nas cousas que as oportunidades que nos deu. Nos deu a excusa, nos deu a oportunidade de, por exemplo, estar reunidos hoxe e de revisitar o legado de un persoeiro como Castelao, que tanta importancia ten, tanto para Galicia, pero tamén para os galegos do exterior. Pero bueno, o tempo nos está correndo. Fueron só 12 meses, tampouco tivemos tanto tempo. En 12 meses non, pero eu penso que máis cousa. E unha nota que nos falado moitas veces, pero que mencionaba Montse, e creo que sobre a figura da compañera Castelao, da loita para manter o legado, a obra de Castelao, que en ese eido Buenos Aires tamén ten moito que decir. Solamente pensar no cuadro da última lección do mestre e todo o debate, non? Eu penso que é outra oportunidade que se nos abre para poder dar o debate, a discusión, a conversa, e presentar diferentes puntos de vista, sempre de un xeito moi democrático e constructivo. Bueno, foi a última das entrevistas que fixemos, precisamente o presidente do Centro de Galicia fai ese reclamo, non? De sistematizar esta defensa do patrimonio galego no exterior, que si fose só por iso xa paga a pena todo o traballo que fixemos. Exactamente. Pero non sei se Roy anda por aí e nos pode decir que é o que ven agora. Pois mira, Paula e Facundo, estamos achegando ao ecuador do programa. Creo que hasta ahora todo foi como a seda e vai seguir sendo como a seda. Para quen se conecte agora, que hai xente que se está conectando, desconectando, xa levamos máis ou menos a mitade do programa feito. Tivemos o faladoiro con Ana Miranda, María Xosé Porteiro e María Rosa Lojo, e máis con Paula tamén, donde falamos da inmensa aportación da diáspora para manter viva en 2025 e 2026 e a futuro a identidade galega, o coñecemento da nosa historia e demais, tamén as eivas que hai neste caso e nas cuestións na que hai que mellorar, e para eso apelaban tanto aos propios gobernos galegos e a quenes estamos aquí, tamén aos gobernos de alá. Continuamos tamén coa entrevista a Villares, donde se apuntaba precisamente a lo que comentábamos antes, ¿no? que a realidade nova, ¿no? Que Galicia como país de acollida, a importancia que eso ten, e os paralelismos que supón co que se vive no século XX, e fai nada, escasos segundos, casi diría, a entrevista que Paula lle fixo moi ben a Montse Fajardo, ¿no? Para coñecer a figura de Virxinia Pereira. Se vos pediches algunha cousa da primeira parte, que saibades que a propia publicación se pode descargar na web do IGADI, e que todo este especial, todo este programa que se emite en directo será accesible sempre desde a web, digamos, desde o canal do IGADI Televisión, que é a nosa canal de YouTube. Pero que saibades que sempre é máis divertido seguilo en directo, o sea, que podedes comentar no chat e ser partícipes en primeira persona e en tempo real de todo o que se debate, se fala aquí, que ben interesante e dá pé a comentarios e a opinións ben seguro. Ahora, Paula, sen máis dilación, creo que podemos pasar xa ao segundo faladoiro de hoxe para facer balance do ano Castelao con outros convidados, verdad? Sí, que polo que vin no chat, rapaces son moi animados, así que imos ter moita xente e moi participativa, ese é o mellor do mundo. Efectivamente. Así que, se queredes, imos presentando, vou comenzar por Lorena Lores do Ural, secretaria da Federación de Asociacións da República Argentina, é cantante, é actriz, é activista polos dereitos sociais e compañeira de Galegas na Diáspora. Benvida, Lorena, se estás por aí. Hola, moitas grazas e hola a todas e todos. Un prazer estar aquí.
Perfecto. En segundo lugar, imos presentar a Alberto Vázquez, presidente da Comisión de Patrimonio do Centro Galicia de Buenos Aires, técnico, foi membro de varias comisións e da directiva do Centro Galicia de Buenos Aires. Alberto, estás por aí? Tes o micro pechado. Bueno, de momento non podemos saudar a Alberto, pero sabemos que algo del manifestase. Entón, seguimos. Ezequiel López Padín, membro da Fundación Xeito Novo de Cultura Galega. Aí estás, Alberto. Benvido, Ezequiel, tamén. Estás por allí, Ezequiel. Sí, aí está Ezequiel. Benvido. Jorge Castro Russo, membro da Asociación Cultural Alexandre Bóveda da Coruña. Con este invitado chegamos de novo a Galicia, que é bibliotecario, impartiu varios cursos de lingua en Argentina, Uruguai, Brasil, en moitos sitios, e traballou en emigración da Xunta de Galicia. Jorge Castro, aí estás. Benvido. Gracias. Tamén temos outros dous invitados que son Camilo Valdeorras, que é presidente do Foro Cívico Galego de Barcelona, filólogo, profesor e escritor galego. Benvido, Camilo. E tamén, en último lugar, a José Manuel Carril, que é presidente da Sociedade de Galicia Cultura. Ademais, é catedrático de Dereito da Universidade da Coruña. Boa tarde, boa noite, dende Galiza. Bo día, boa tarde aos que estades da outra banda do mar, que é na outra beira. Genial. Isto, no faladoiro anterior, foi moi ordenado. Creo que xa no chat dimos así conta de que somos todos un pouco participativos, así que si queredes interrumpir e tal, igual está ben para ir mechando as respostas. A idea é facer un balance, ver que conseguimos neste ano Castelao, cales son os desafíos, as cousas que aínda nos quedan por facer. Entón, eu propoño unha pregunta, vou dando turno de preguntas, pero se queredes intervir, pois ou intervides ou vemos vendo. A primeira pregunta, como no caso anterior, é que lugar, que foi a que nos levou a nos a facer este traballo, non? De consultar a xente, ver que pasaba no ano Castelao, que lugar ocupa a Galicia de ultramar ou a Galicia exterior, que temos aquí representantes de outros sitios do outro lado do mar, no discurso político galego. Non? Lore, se queres comenzar ti, despois o resto de compañeiros. Ben, o lugar histórico é importantísimo. No primeiro lugar, quero dicir que pareceme toda esta actividade que se fixo de Castelao é un exercicio de memoria colectivo que pareceme necesario, importantísimo, e justamente apelando ao que é a memoria, pois nós como diáspora temos un papel moi relevante. Xa o falachedes, que por certo aproveito para saludar a todos os compañeiros e compañeiras que participaron no programa, amigos queridos e queridas. Eu penso que, se ben, vou a ser franca, non? Penso que, por suposto, ten unha importancia tremenda, como dixo a liderante que fixeches, Galiza ten cantidade de embaixadas polo mundo adiante e deixou unha impronta importantísima nos países onde emigrou. Por exemplo, aquí na Argentina, a impronta da identidade galega quedou moi plasmada. Creo eu que teñen que os políticos hoxe tomar moi en serio o que está a pasar, porque que falaches tamén recén é que coa lei da memoria histórica hai moitísimos máis galegos que están a recuperar a nacionalidade e que, por certo, non só que xa teñen ascendencia galega, sino que agora tamén van a ter un papel relevante non que van a ser os resultados electorais, porque efectivamente vai haber un cambio, vai a afectar o resultado. Eu penso que hai que traballar moitísimo, que hai que tender pontes culturais, sociais, económicas tamén, hai que aproveitar todo ese capital que temos por fora de Galiza. Repito, apelando sempre á memoria, penso que o que estades a facer é importantísimo, porque os povos que non teñen memoria corren o risco de cometer os mesmos erros. E Galiza ten toda esa diáspora non porque estivera ben ni porque fose perfecta, non somos o resultado. Na Federación de Asociacións Galegas somos todos descendentes de exiliados galegos, concretamente a nosa institución, e pareceme importantísimo ter en conta todo o que sucede fora, a relevancia que ten non só polo tema
como decía antes, das embaixadas que ten Galiza no mundo adiante, sino porque é importantísimo conservar a memoria, non? Saber de onde vemos, a onde vamos e que podemos facer de cara ao futuro, conjuntamente, por suposto. Jorge, queres ti seguir coa resposta de que lugar ocupa a Galicia exterior no discurso da política da Galicia territorial? Pois, desgraciadamente, eu diría que ocupa non o espacio que merece, porque, como dixeches ti antes, eu estive indo moitos anos a Montevideo, a Buenos Aires, a Habana, Brasil, etc. Nese tempo, e o que se está facendo hoxe, hai pouca diferencia. Creo que se está vendo moito nun plano unidireccional, o sea, accións desde a Galicia territorial para a Galicia da diáspora, pero pouca participación, pouco intercambio, verse en igualdade de condicións. Eu creo que non se pode chamar participación a unha reunión do pleno de comunidades galegas cada 3 anos ou a unha comisión permanente un ano. Eso non é disfrazar unha participación que non é real. Entón, creo que é necesario darlle moitísima máis importancia á participación, porque lembremos que cando falamos da memoria histórica, precisamente, memoria histórica tamén é recordar, ter presente todo o que supuso a Galicia da diáspora para a Galicia actual, non? O pensamento nacionalista, o pensamento galeguista actual non sería o mesmo se non fora por todo o que se desenvolveu despois do golpe de Estado do 36 alén do mar. O resto dos compañeros, José Manuel ou Ezequiel, queredes dar a vosa opinión sobre que lugar credes vos que ocupa esta Galicia de ultramar no discurso político galego? Igual, José Manuel, que ti estás en Galicia, podes darnos unha visión diferente. Ben, baixo o meu punto de vista, que ven sendo o de Galiza Cultura, cinxir o tema da memoria única e exclusivamente ao exilio provocado polo levantamento militar do señor Francisco Franco é unha visión bastante curta, non? Hai que entender todo dentro do que ven sendo a historia da Galiza, a migración e o exilio nun percorrido moito máis amplo, non? E non quedarmos única e exclusivamente no que ten que ver coa Guerra Civil, que foi excesivamente dramático e ao mesmo tempo tamén foi un lugar que permitiu prolongar a presencia da Galiza e dos seus ideais como nación, non? A prova evidente é que a Galiza mártir tivo o seu nacimento precisamente pois en Bos Aires, non? Polo tanto, creo que é bastante importante termos en conta que a prolongación da Galiza non é única exclusivamente en territorio europeo, sino que é na outra parte, ata tal punto de que non se pode entender o presente e o futuro da Galiza sin ter en conta todo ese percorrido histórico, non? E precisamente porque todavía está por inventariar, todavía está por catalogar, todavía está por facerse accesible toda a documentación que hai, que temos como galegas e como galegos precisamente alá onde estades vos, non? E as grandes obras galegas, como por exemplo as de Rosalía de Castro e outras moitas, foron por obra e gracia precisamente das galegas e dos galegos que estaban pois na diáspora, se me permitides esa expresión. Por lo tanto, é moi importante. E toda esa trayectoria, todo ese legado ou toda esa bagaxe non ten a súa presencia, non ten a súa visibilidade tal como se merece. Por lo tanto, é algo moi importante. Mas, ao mesmo tempo tamén, é moi importante que a Galicia da diáspora, a Galiza alén do mar, tamén ten unha conciencia da importancia de actuarmos conxuntamente na clave dos ideais do que supón Galiza como nación. E iso é fundamental. Tan importante que nos teñamos en conta o que vos representades como que tamén vos teñades en conta o que representa Galiza, non? Como nación. Por lo tanto, necesariamente temos que confluir porque non nos podemos entender unha parte sin a outra. Máis nada. Señal. Ezequiel, benvido. Que tal? Moi boas. Moi boas. Bueno, pois, por nosa banda, dende a Fundación de Xeito Novo, nos sempre estivemos en prol dunha
a ver, a nosa participación é fundamentalmente cultural. Nós tentamos achegar a cultura a meirande parte de xente e sempre cunha expresión de excelencia e de calidade, e non únicamente a cultura folclórica, senón tamén a cultura vencellada á imaxe visual. Temos moitos traballos respecto do traballo de Luís Soane, o Obradoiro de Formes e tal, tamén en prol da lingua. Daquela fixéramos o Congreso de Linguas Minorizadas. Claro, o que pasa é que a cuestión así política temos que mirar como a reflicte desta beira. Pola nosa banda, sempre tentamos espallar e facer cultura. Claro, ás veces un pensa que igual non sabemos moi ben como nos están a ver. Bos Aires, Montevideo ou a América Galega, así en xeral, non é unha canteira de votantes ou de dependentes que estamos a agardar algo. Nos facemos cousas pola nosa banda. A ver, que non máis aló do contexto, que sempre é un poquinho máis complicado por aquí. Penso que nese punto somos bastante herdeiros de Castelao, de todos os persoeiros que tivemos. Continuamos a selo. Respecto do que dicía Lorena, que penso que estaba a se referir a cuestión da memoria histórica, bueno, as novas nacionalizacións e tal, bueno, pois pola nosa banda sempre estamos aquí tentando traer a xente a cultura. Xeito Novo é un espazo aberto co cal queremos vencellar un pouco máis a xente. A ver, é un camiño moi persoal que ti non podes obrigar a xente, pero pois aquí están as institucións as que sempre tivemos, as máis antigas, as máis novas, pero bueno, pensamos, a lo menos nós queremos que sexa unha canle de expresión da cultura. Perfecto. Temos dous compañeiros que teñen problemas de conexión. En canto podan, retomamos a pregunta tamén para eles, pero bueno, neste ano a pregunta que nos queda por facer é que significou para cada unha destas entidades que nos deixa o ano Castelao, non? Facendo un balance, que deixou o ano Castelao para cada unha das vosas entidades? Ben, para nós foi un ano importantísimo, moi emocionante, sabedes, porque estiveches ti, Paula, para rematar, bueno, Castelao fixemos moitas actividades, pero pechamos o ano coa inauguración do busto de Castelao, que era unha asignatura pendente que tiñamos na nosa institución. Tivemos a sorte de que a miña irmán Fernanda Lores conseguiu dende a cidade de Bos Aires que nos fixeran o agasallo de darnos o presente do busto de Castelao, que o fixo o MOA, o artista plástico chamase Gabriel Ramírez. O inauguramos, fixemos un acto fermosísimo na Federación, a Orquestra de Cámara tocou o himno, veu Pérez Esquivel, que é fillo de galegos, e que o seu pai foi membro fundador tamén do Centro Galego de Bos Aires, estivo Ana Pontón, todos os presidentes invitados viñeron ao acto. Foi moi emocionante porque, como lles decía antes, para nós a memoria é importantísima. De feito, na Federación temos o MEGA, o Museo de Migración Galega de Argentina, e faltábamos justamente a figura de Castelao. Esa foi a actividade máis forte que fixemos, e tamén fundamos a Compañía Teatral Galega de Bos Aires, justamente continuando co traballo que fixo Castelao no seu momento, Marulla Villaverde, Tacholas, todos esos emigrantes que eran actores, cantantes talentosos, e nós queremos continuar con ese camiño, justamente porque somos moitos os descendentes de galegos que traballamos neste rubro, e convocamos a xente que estivera no medio, acercáronse contentísimos, con moitas gañas de participar nesta compañía, e quero darvos a primicia que tivemos a sorte de que Manolo Rivas moi generosamente vindounos a súa obra de teatro O Heroe, que é fermosísima, e justamente fala da guerra,
habla do que é humano, dos desastres da guerra, da dignidade humana, e nós estamos a convertirlo num musical que estrearemos o ano que ven, para continuar justamente, que non acade no ano de Castelao, senón seguir coa laboura, para difundir dentro desta compañía a obra de artistas galegos, tanto dali como de aquí, e traballar conjuntamente. A idea é logo poder levar a obra ali, que veñan compañías aquí tamén. Vai a ser un musical que se chama Oberoe e parécenos a mellor maneira de fonrar a nosa cultura e seguir con este camiño de cultura do noso guieiro, porque nos coincidimos en todo, ideolóxicamente con noso guieiro Castelao, seguiremoslo facendo, e queremos justamente que a Federación conviertase nun centro cultural de cara ao futuro para continuar coas xeracións que quedan aquí de descendentes de galegos. Gracias, Lorena. Ezequiel, que fixeron en Xeito Novo con motivo do ano Castelao ou que significou este ano para vos? Bueno, pois nos, a verdade que por nosa manda fomos quen de participar en actos conxuntos, principalmente, máis aló ou alén do que fixemos portas de dentro, porque pensamos que o máis importante respecto disto é o carácter colectivo. Castelao, como noso guieiro, pensamos que é o que tivese querido ir. A ver, pensamos que o principal é unidade. É unidade das entidades de migración e da nosa presenza lá. Bueno, principalmente é a mensaxe, porque, a ver, nós, nas nosas institucións, podemos facer as actividades que queiramos, está moi ben, é loable, é lógico tamén, pero o máis importante, pensamos que é ofrecer unha fronte común respecto disto. A ver, temos que estar xuntos, porque senón non hai máis aquel. José Manuel e Jorge, fago vos esta pregunta que estades un pouco do outro lado do Atlántico. Tiñades noticia de que esta xente estaba traballando aquí, que traballou todo o que fixeron no ano Castelao, en primeiro lugar? Afortunadamente, os medios de comunicación actuais e ao mesmo tempo os medios tecnolóxicos permiten ter coñecemento a diferencia de outras etapas da nosa historia. Por lo tanto, unha das cousas boas que teñen os avances tecnolóxicos é ter coñecemento do que pasa do outro lado. Aproveitando que estou co uso da palabra e en relación coa pregunta que tamén nos faz, creo que é moi importante non quedarmos coa idea de que Castelao é unha efiméride que se celebra un día e que nos esquecemos del ata que volva pois a haber unha declaración institucional, un acto institucional, non? Temos que ter moi en conta, visto a situación na que estamos, tanto deste lado como do outro, que reivindicarnos e darmos a coñecer a figura de Castelao é fundamental. Cando a Xunta de Galiza decide este ano, o ano pasado, mellor dito, declarar o ano Castelao, pois, de alguma maneira, en Galiza Cultura, como tamén en Vía Galega e en outras entidades culturais, tivemos a precaución de ter moito cuidado ca celebración deste tipo de efemérides, porque corríamos o risco de que celebrasen un Castelao que non é, vale, ou que celebrasen un Castelao que non foi. E a proba é que viñamos, de alguma maneira, alertadas e alertados polo que pasou no pasado. Primeiro, a traída dos restos mortais de Castelao a Galiza, única e exclusivamente para legitimar un réximen autonómico que non casaba para nada coa súa maneira de pensar e coa súa maneira de actuar en vida, e mesmo incluso ca súa obra fundamental política plasmada non sempre en Galiza. En segundo lugar, pensamos tamén que uso se fixo das medallas Castelao. Aquí se repartiron a tutti mundi e incluso, bueno, pois a personas que representaban totalmente o pensamento e a práctica contraria ao que Castelao, como nacionalista, como internacionalista e como antiimperialista, representaba. E, en terceiro lugar, lembremos tamén que houve varias iniciativas no Parlamento Galego no ano 1999 para que declararan a Castelao ben de interés cultural. E iso se fixo no ano 2011. Ben,
a pesar de terse declarado ben de interés cultural con unha serie de obrigas, cal é o grau de coñecemento da obra de Castelao? Cal é o grau de difusión da obra de Castelao? Por lo tanto, dado que no panel a que nos convocaron a todas e a todos se fala de logros e de desafíos, simplemente lanzo varias preguntas para ver exactamente que repercusión tivo, alén das actividades que fagamos cada un de nós, porque afortunadamente as nosas entidades teñen conciencia da importancia do que supuxo Castelao. Primeira pregunta, fundamental e básica. Está catalogada toda a obra de Castelao? Catalogada tendo en conta os fondos públicos e privados nos que está desperdigada e ao mesmo tempo posta a disposición de todo o mundo a través precisamente pois dunha base pública de datos digital aberta e pública accesible. Non, polo tanto, o ano de Castelao non serviu para dar a coñecer a obra de Castelao. Segunda cuestión, está definido un espacio museístico aquí na Galiza para que estexa permanentemente exposta toda a obra de Castelao para que se poida coñecer, e mesmo incluso coa posibilidade, claro que sí, de traer a Galiza temporal ou en depósito pois a derradeira lección do mestre. Está feito eso? Non. Serviu para algo, polo tanto, o ano de Castelao? Non. Terceira idea, fundamental tamén. Tense divulgado en edicións públicas, alén das privadas que temos feito cada unha das nosas entidades, o que ven sendo o carácter multifacético de Castelao en relación á súa contribución literaria, en relación á súa contribución ideolóxica. Por exemplo, está formando parte do sistema educativo galego a figura de Castelao. Segundo, se está divulgando por todos os medios públicos e privados quen era realmente de Castelao. Terceiro, hai unha edición popular que nos dé a coñecer o pensamento político de quen era Castelao. Por exemplo, no seu Sempre en Galiza. Non. Por lo tanto, parece ser que necesariamente e afortunadamente as nosas entidades teñen vida e seguirán o ano que ven e dentro de 2 e dentro de 3 coa figura de Castelao, para que se saiba quen foi Castelao realmente e quen é Castelao. Por lo tanto, e a diferencia da Xunta de Galiza e outras institucións que colaboraron neste ano de Castelao, a súa idea é, recomendo, bueno, pois o dito de pasou o día, pasou a romería, pois pretenden facer o mesmo. Pasou a efeméride, con todos os antecedentes, e o esencial a respecto da figura de Castelao non existe. No caso concreto de Galiza Cultura e no caso concreto de Vía Galega, hai unha iniciativa legislativa popular asinada con máis de 19.000 asinaturas que ten como finalidade precisamente pois, que se plasme, que se garanta o dereito, xa non estamos falando do resto, sino de que as galegas e os galegos de aquí e de alá teñan a posibilidade de coñecer de maneira permanente a carácter polifacético ou multifacético de Castelao. E esa iniciativa está neste momento para entrar no Parlamento galego. Veremos, entón, sobre a base de todas estas eivas estructurais, se hai ou non interese en que se dé a coñecer a figura de Castelao. E nós, obviamente, e grazas aos novos avances tecnolóxicos, e retomo ao fío da comezo da miña intervención, sabemos o que facemos da banda de alá e vos sabedes o que facemos da banda de aquí. E gustaríame aproveitar tamén, dado que Galiza Cultura é unha federación de asociacións culturais galegas, que nesas federación de asociacións culturais galegas estivesen tamén presentes as vosas, de maneira que vamos ter que falar para podermos actuar conxuntamente, de maneira que Galiza Cultura, se é a Federación de Asociacións Culturais de Galiza, estean en Galiza ou estexan fora, actuemos conxuntamente. E aquí deixo ese desafío, que nos xuntemos e que esta Federación de Asociacións Culturais tamén teña moi presente orgánicamente as que estades da outra bandada. Moitísimas gracias e disculpade por excederme, pero era moi importante deixar claro isto. Que ben, Xosé Manuel, unha maravilla. Tomamos nota deste traballo tamén que nos queda pendente. Precisamente son estas cousas as que queremos promover de como podemos vincular a Galicia territorial coa Galicia exterior. Así que debe estar o meu xefe aí, Daniel, fantásticamente celebrando tamén. A ver se podemos conseguilo. Jorge, douche a palabra a ti para que contestes eso. Despois temos a Alberto, que a ver se agora podemos escoitar a súa presentación. Xa te deixamos falar, Alberto. Jorge Castro,
ti coñecías estas actividades das que falaron Ezequiel e Lorena, que se fixeron aquí, que significou para vos o ano Castelao? Eu coñecía, pero non tanto porque os medios de comunicación de aquí os transmitan, porque realmente transmiten o que queren transmitir. Entón, se coñecía algo era polo meu interese particular e polas conexións que teño particularmente, non? Pero creo que había que darlle moito máis difusión ao que se fixo ali. Nós, pola nosa parte, na liña o que decía tamén Xosé Manuel, non é celebrar Castelao un ano, sino que nós, polo menos na nosa asociación, inda que fixemos moitas actividades en torno a Castelao este ano, é continuación do que estamos facendo continuamente, non? Eu citaría aquí precisamente o que decía a nosa compañeira Marisol na publicación que fixeste onte, citando a Celso Emilio, cando decía: olla meu irmán honrado o que acontece con Daniel, os que tiñan desterrado agora falan ben del, non? É dicir, se utilizou Castelao para lavar a cara, para decir estamos celebrando Castelao e ainda por riba acusando aos demais de partidistas, cando habería que ver o que diría Castelao ante a situación da lingua, ante a situación da sanidade aquí en Galicia, ante a situación do territorio. Creo que tería moito que dicir. Entón, claro, utilizar a Castelao como unha figura, un humorista ou un dibuixante ou pouco máis, pois é unha versión moi retorcida del, non? Bueno, unha das preguntas que fixemos nas entrevistas era precisamente con este espírito que te dis, que pensaría Castelao se puidese vernos hoxe, non? Que pensaría él? ¿No? Entón, bueno, a ver si removemos. Nada, tes aí que ti decías que este ano tiña gana de traballar en conxunto, pois temos aquí plantexada un escenario de contactos, de colaboración, así que, nada, moitísimas gracias. Alberto, damos a benvida, lamentamos os problemas que tiveches, nada, temos uns minutiños, porque ti tes aí, bueno, un dos temas máis relevantes. Ti és o presidente da Comisión de Patrimonio do Centro Galicia de Bos Aires, que é o propietario do cadro A Derradeira Lesión do Mestre e que nucleou moitas das actividades que se fixeron este ano en torno a Castelao. Entón, as dúas preguntas que fixemos nesta mesa para poñerte nas mesmas condicións que os compañeros é: que pensas ti que lugar ocupa a Galicia do exterior no discurso da Galicia territorial? Que vos deixou a vos este ano Castelao? ¿Qué tal? Buenas tardes, hola a todos. Primeiro, eu podo falar galego, mas falo mal. Prefiro, entón, falar castelán, con disculpas do caso. Mi situación con respecto a la mirada que de la Galicia territorial sobre nuestro trabajo es crítica. O sea, nosotros sentimos que aquí hacemos esfuerzos denodados por preservar el espíritu de Galicia vivo, no solo en nuestra gente, sino en nuestro patrimonio, y Galicia territorial no está en sintonía con esto que estamos haciendo. O sea, la sensación es esa permanente. De ahí cada tanto surgen ciertas demandas de las instituciones de la colectividad por ayudas y apoyos, porque, a ver, los pueblos tienen sus derroteros, cada pueblo se maneja con su propia agenda. Aquí nosotros sentimos que hay un amor por Galicia presente en nuestra gente. Yo hablo por el Centro Galicia, una entidad que está viva, que tiene actividades, que tiene un colegio, o sea que formamos parte de un proyecto cara a futuro, y siempre esa actitud nosotros la sentimos con mucho orgullo, la llevamos adelante con mucha pasión, pero no sé si eso se refleja con la misma sintonía en el otro lado del Atlántico. Les cuento una experiencia personal. Yo, siguiendo a una youtuber moderna que tenemos ahora, una rapaza nova, que se llama Prado Rúa, ese es su link. Ella misma, como chica veinteañera, habitante de la Galicia territorial, confiesa que todo lo que conoció en Buenos Aires
de la emigración, ella en su escolaridad gallega nunca lo tuvo que estudiar ni tuvo conocimiento de eso. Entonces, nosotros tenemos a Castelao, importantísimo. ¿Por qué el colegio en Galicia no se enteran de quién es Castelao? ¿O están en una agenda europea distinta? ¿O Castelao ya no forma parte de esa agenda educativa? Porque si los gallegos que llegan aquí solo son los iniciados en la cuestión cultural y académica sobre Castelao y su legado, nos quedamos cortos. O sea, Castelao era un hombre para el pueblo. Acá, bien decía antes Ramón Millares, Castelao se valió en la emigración de las masas de migrantes para llevar a cabo sus postulados políticos. Nosotros hoy tenemos a Castelao, tenemos su legado, tenemos su patrimonio, y el pueblo de Galicia, o sea, la mayoría de la gente en Galicia no saben quién es Castelao, salvo, por supuesto, la gente ilustrada y académica. Eso ya habla de por sí de una falla, que a eso nos va a ser muy difícil a este pueblo emigrado, o lo que queda de él, tan sentido con el legado de Castelao, llevar a cabo con la Galicia territorial un nexo valioso y sea enriquecedor para el futuro. Yo avalo absolutamente esa postura de que la historia de migración debe ser enseñada en las escuelas gallegas del territorio. Sería necesario y enriquecedor para todos que eso suceda. Y tu segunda parte de la pregunta era, Castelao, ¿cómo es? ¿Qué significó para ustedes, qué significó para o Centro Galicia o Ano Castelao? Bueno, facendo autorreferencia, a publicación, perdón que te interrumpa, Alberto, o presidente na entrevista que nos deu precisamente remarcaba estas dúas cuestións, non? A necesidade de incluir, como fixo o presidente do Centro Corcubión, a Meixeiras, el mesmo, a materia de migración dentro da currícula dos estudos galegos, e tamén falaba desto que falaba antes José Manuel, non? De facer un patrimonio, de facer unha catalogación, localizar todo o patrimonio galego que está nas entidades de emigración, facer unha catalogación e poñelo disponible, non? Como decía José Manuel, preservalo. Tanto ali como aquí, que é unha tarea que parece que non está. Vos sodes os impulsores desa medida. Que é a partir do Ano Castelao ou xa tiñades esa idea de antes? No, la decisión política del Centro Galicia de Buenos Aires en función de nuestras propias, validamos todo nuestro patrimonio de las entidades provinciales. Nosotros ahí está Lorena Lores, estuvimos ya intentando conservar toda la parte de los periódicos institucionales con el escáner, que la Federación, hemos hecho un acuerdo con ellos para conservar. Ya venimos trabajando hace tiempo, lo que pasa es que es muy dificultoso por la falta de recursos. O sea, nuestras entidades están vivas, tienen gente que por ahí te plantea el hecho de tener un mejor vestuario, una mejor cancha, o tener gaitas más modernas para tocar la muñeira, y al mismo tiempo estamos nosotros, estos seres de cultura, digamos, que estamos pidiendo dinero para digitalizar libros, biblioratos de periódicos de hace 80 años. Eso es una contradicción que en nuestras entidades para adentro se vive con dificultad, pero lo estamos consiguiendo. O sea, hoy tenemos una comisión de gente interesada en preservar todo este patrimonio y darle, por supuesto, un encuadre formal, como bien dijo José Manuel antes, de poder catalogarlo. Estamos hoy avanzando en ese sentido y estamos consiguiendo recursos, inclusive de los gobiernos aquí de la Argentina. O sea, nosotros estamos mirando hacia el futuro, tenemos un colegio que vamos a preservar y a arropar,
y queremos que ese colegio tenga ese patrimonio tan valioso de la inmigración y de los guieiros nuestros a mano para que esas nuevas generaciones se formen con la realidad completa de lo que es Galicia. Por supuesto, hay una Galicia hoy que tiene su vida, su dinámica, y a la cual respetamos y con la cual queremos, de algún modo, ensamblar nuestros esfuerzos para continuar y que sea productivo para ambas orillas. Pero el desafío aquí es que el colegio siga obteniendo resultados con jóvenes gallegos argentinos o argentinos gallegos que conozcan de dónde viene todo este esfuerzo de gente que, de la inmigración sobre todo, y exiliados políticos también, que consiguieron darle un sentido a la Galicia como la conocemos hoy. Muchísimas gracias, Alberto. 2 minutos porque non teño máis tempo, pero gustaríame que contes se que estades a traballar en recuperar a obra de Seoane tamén no voso centro. Moi brevemente, porque non temos, pero quero que o saiban nesta posta en común cultural que se planteó. Sí, hicimos un acuerdo con la Universidad Nacional de San Martín, tienen un centro tarea especialistas en restauración artística, en nuestras cerámicas, las piezas que se le pidió al Centro Lucense en su momento de Buenos Aires al artista Seoane que hiciera para, digamos, poner en su lar gallego en el restaurante y darle color al lugar. Todas esas cerámicas en el momento de la venta del solar, porque se vendió el inmueble, se pudo rescatar y bueno, a partir de la experiencia y la capacidad profesional del centro tarea, se están llevando a una restauración para poder volver a exhibirlas y colocarlas en lugares del Centro Galicia, en su edificio actual, su sede social moderna. Así que estamos orgullosos con eso también, seguimos adelante. Es Luis Seoane, otro de los que queremos rendir homenajes. Castelao, por supuesto, tenemos la derradeira lección de mestre, que la tenemos ahí bien a resguardo, y ahora el Museo de Pontevedra va a tener 3 meses la obra en exhibición porque hemos llegado a un acuerdo con ellos. Así que estamos trabajando para Galicia y para la inmigración en la Argentina. Eso nunca lo perdemos de vista. Y esperemos que poder mostrarles las cerámicas de Seoane puestas en la pared nuevamente, pronto. Ojalá. Bueno, a todos, moitísimas gracias. Quedámonos con este contacto, coa idea de incorporar pois as entidades de migración, a actividade cultural de Galicia, como un todo que somos, a ver se podemos facer entre todos esta sistematización, esta preservación do patrimonio cultural, que é o que nos vai definir. Se o Ano Castelao deixa algo, e isto, pois xa conseguimos moito, José Manuel, aínda que non todo o que quixéramos. No, e celebrar cousas conxuntamente que se poden facer. Nos todos os anos, frente ao Halloween, pois temos pezas propias como un ollo de vidro de Castelao, e da mesma maneira que o facemos aquí, en torno a esas datas tamén o poderíades facervos alá. Mas, en todo caso, o desafío é este é o punto de partida, vexamos cara o ano que ven que actividades podemos facer conxuntamente e ao mesmo tempo, daqui e da banda de alá. Vale. Pues sería genial. Muchísimas gracias a todos. Felicidades, invitados. Muchísimas gracias. No sei, meus compañeiros, se estades por ali. A verdade é que é unha alegría moi grande o que acaba de pasar aquí, por lo menos para min, que esta xente queira poñerse en contacto e facer cousas, é unha maravilla. De eso se trata, non? De crear rede e manter viva esa chama. Pois sí, a verdade é que moi alegre esta mesa. Pensei que sería algo máis alborotada, pero mantívose dentro da orde esperada, pero foi moi productiva ademais, así que moi ben. Temos a Daniel por ali. Boas, estiven... Hola de novo. Estiven seguindo vos moi atentamente, a verdade que moi rico todas as intervencións, con pluralidade, como ben nos gusta sempre, porque Galicia pois é moi plural, sempre foi, no 2026 pois segue a ser así.
Así que, estupendo. Agora sí que xa entramos no último treito do programa. É o momento, de feito, de darlle paso á entrevista pregrabada con Ángel Stilbe. Ela é, bueno, unha grande especialista na obra de Castelao, na historia da arte en xeral, e é actualmente a directora do Museo de Pontevedra. Paula falou con ela, aproveitando a súa visita alá, porque precisamente durante o 2026, penso, vai aterrizar aquí a derradeira lección do mestre, parte dese patrimonio cultural de Galicia que temos na emigración, na diáspora, na Galicia ideal, que viaxará até aquí, e que, bueno, que parte de como construir esa arquitectura da Galicia universal, como seremos capaces de facer do patrimonio cultural galego pois tamén un patrimonio universal e ao mesmo tempo que poda estar desterritorializado. Así que unha entrevista moi interesante, outra de tantas que fixo Paula este ano. Todo ano Castelao, no especial que estamos a facer no IGADI, queríamos aproveitar a ocasión da súa visita, do motivo da súa visita, para transmitir tamén este Castelao artista, do que parece que non hai ninguna dúbida. Entón, para comezar co tema, preguntarte que o que está a facer en Bos Aires, María dos Ángeles. Bueno, antes de nada agradecervos que me invitades a falar e aproveitando esta miña chegada a Bos Aires, maravilloso cidade, maravilloso país ao que chego, pois precisamente porque vimos, veño acompañando o vicepresidente da Deputación de Pontevedra, o presidente da Deputación de Pontevedra, porque vamos a asinar un convenio de colaboración para a cesión en préstamo da obra A derradeira lección do mestre de Castelao, que podámoslo exhibir o ano que ven en Pontevedra, no Museo de Pontevedra. Un museo onde se conserva a maior parte da produción de Castelao, en boa medida por decisión del mesmo, e no que están as dúas pezas que están directamente vencelladas á creación dese cadro, e que creemos que é unha boa oportunidade porque os pontevedreses e galegos poidan velas xuntas o verán que ven, que se cumplirán 90 anos dese asesinato que se reflexa nese cadro e do comezo da guerra e do exilio de Castelao. Pois, algunhas preguntas que tiña pensada, pois xa está, por exemplo, a relevancia desta exposición. Aquí houbo moito interés en que se coñeza a obra de Castelao e o contexto no que foi creada. A través de eso, como lle comentaba antes de comenzar con esta entrevista, pois aproveitar o ano Castelao para que este tipo de feitos teñan aínda máis relevancia, tanto en Argentina, coñecer a obra de Castelao, aproveitar a difundila, como en Galicia, que se coñeza o traballo das entidades da Galicia universal, digamos, que están a cuidar deste legado e que foron quen de facer naquel momento o espazo para que xurdise tamén. Entón, pois este ano houbo moitos debates alrededor da figura de Castelao como político, escritor, pero como dicíamos, parece que non hai sobre o seu papel de artista. Entón, vai vostede a facer, como experta que é, unha exposición de Castelao de América, porque xa fixeron unha que comisariou vostede de Castelao de Pontevedra, fixeron outra Castelao Europa. Pensa que isto pode dar pena algún momento a facer algunha sobre Castelao de América? Sí, ese sería un bo proxecto a desenvolver. Precisamente, nós temos no museo e sí se fan moitas xornadas e debates sobre as pezas que mantemos no museo, que son as creacións de Castelao feitas en Bos Aires, en concreto.
e que se expoñen todos os días no museo, están expostas permanentemente nunha das salas que dedicamos no museo. E a maiores hai algún bosquexos, pequenos debuxos ou traballos preparatorios que sí se poden acceder a través da página web do noso catálogo online. Evidentemente, poderíase facer unha boa exposición de Castelao en América e do contexto no que Castelao crea en América. E, por suposto, esas entidades que sin as cales non se podría entender tampouco a posibilidad que el tivo de poder crear aquí, de poder desenvolver a parte final da súa vida, a máis complicada tamén. Gracias a estes centros, como que se nos acolle, moitos deles xa desde os 1900 ou de antes, no que se aglutinaban e se cariñaban un pouco emigrantes e despois os que tiveron que marchar durante a guerra e os exiliados. Entón, ese contexto no museo sí o traballamos moito, é unha das cuestións que nos interesan. Fai uns días tuvemos unhas xornadas dedicadas a Castelao e Bos Aires. Tuvemos tamén a exposición que falábamos antes de que aínda hoxe é difícil a veces achegarse a algúns dos feitos que se produxiron e tal. Foi o regreso dos restos mortais de Castelao que foi enterrado con honores presidenciais en Bos Aires no ano 50 e que aínda tivo un carácter polémico cando regresan no ano 84. Entón, eu penso que estamos aí na senda de estudiar eso e nos interesa moito tamén a recollida a documentación de toda a creación non só de Castelao, tamén dos outros artistas da diáspora, que está dispersa e pouco coñecida e en algúns casos con risco de que podamos perdela para sempre, non ter nin siquiera unha fotografía que nos quede como testimonio, non? Nesse sentido, está o Museo de Pontevedra pensando en colaborar en algún tipo de proxecto porque outro día de visita tamén en Bos Aires a portavoz do BNG dicía que ela vería con moita xustiza facer esta clase de catalogación para preservar o legado completo da arte galega no exterior, verdad? Nos no museo xa houve un intento fai uns anos de facelo, que pasa que non sempre é posible. Agora quizás sea máis fácil que fai uns anos, agora pois temos uns medios tecnolóxicos que benefician e nos estamos traballando nese sentido. Fixos con algúns artistas, por exemplo, fai uns anos en México sí se recolleu bastante obra de Souto, de outros artistas, recopilación gráfica que logo permitiu que moitas desas obras pudesen regresar a España ou participar en exposicións e demais, e a idea sería facelo tamén aquí, a recopilación de todo ese material que sería, eu creo que enriquecedor tanto para Argentina como para España, non? Entón, claro, unha das preguntas que tiña para vostede era si o estado en que viu as obras é óptimo, pero aínda non deu tempo. Aínda non, verinas mañán estou desexando velas. A ver, sei das dificultades que por diversidade, as cuestiones do país, sufriron o centro e sei da preocupación pola conservación desas obras. Tamén non teño ninguna dúbida que sei que farán todo o posible por conservalas e creo que todas as institucións galegas e argentinas deberíamos de facer posible que se mantiveran na mellor forma posible, non? E dunha maneira racional. Estes días tamén en Galicia unha agrupación, unha asociación de Federación Galicia Cultura ven de presentar unha iniciativa legislativa popular pedindo que se preserve o legado cultural, pero particularmente falando do cadro que veñen a asinar o convenio, eles piden que se ceda ou se merque para que permaneza en Galiza o cadro. A ver, non é en ningún caso
a intención deste acordo que se vai a asinar agora, o que o cadro vai a ser vendido, ni se lle vai a solicitar baixo ningún concepto a que se quede en Galicia permanentemente. A idea, xa o adianto, inda que a firma será mañán, pero cando isto se emita, pois xa será público, será exhibilo durante 3 meses no verán do ano 26 en Pontevedra. 3 meses, e eses 3 meses voltaría a Argentina, ao Centro Galicia, que, ao meu parecer, onde ten que estar. Onde ten que estar. Castelao creou esa peza en recoñecemento a institución no Centro Ourensano, agora integrado no Centro Galicia, como recoñecemento polo facilidades que lle deran para desenvolverse, para crear, para publicar o Sempre en Galiza, que se titulaba en orixen Co sentimento en Galiza, e co pensamento en Galiza, e témolo no museo asinado do seu puño de letra. Quero dicir, está aquí, está aí, está moi ben aí, sempre cando se poida este como está agora, cuidado, con unhas condicións, non teria ningún sentido, dicir, ten que vir para Galicia, pois pode vir para Galicia, pero está ben en Argentina. Si como para Galicia esa obra é unha obra simbólica, constanos que é tamén para os galegos da Argentina, de Buenos Aires, é tamén unha obra tremendamente simbólica, que vale moitísimo polo simbólico, moito máis que polo seu valor artístico, ou ten un valor simbólico que é o que lle dá ese carácter especial. Quería preguntarlle se vostede como representante ou traballadora ou especialista dun museo público galego vería con vos ollos que se crease un museo público na emigración? Eu penso que sí. Museo público galego na Eu penso que sí. Unha das visitas que temos prevista é o visitar o Museo de Emigración, que me fai moita ilusión velo, e a min tamén me gustaría moitísimo poder establecer algún tipo de relación, de poder nos levar pois esas pezas da emigración que están descoñecidas para os galegos, que levalas e poder traer a Argentina obras como, por exemplo, unha selección de obras de museo que viñeran aquí, que os galegos de Buenos Aires ou de Argentina puidesen ver pois os castelaos que non salen nunca, ou de Sebane ou de outros artistas que están na colección. Pareceme que sería unha boa idea. Eu son das que penso que sumando é como se fan as cousas, non facendo reinos de taifas, isto é meu e non un bobo. Entón eu penso, e por suposto eu penso que sería unha gran solución a creación dun Museo Nacional de Emigración, porque se evitaría, pois a veces, problemas que surden moitas veces para conservar en outros ámbitos privados ou con outras dificultades de xestión. Directora Ángeles Tilbe, moitísimas gracias pola entrevista. Gracias a vos. Espero que teña unha boa viaxe e que volva. Encantada, moitísimas gracias, encantaríame. Pois moi interesante a entrevista, efectivamente, aí estaba lle dando a exclusiva a Paula deses 3 meses no verán en Pontevedra. É moi curioso, porque nos fixemos esta gala da Coruña Global hai unhas semanas, o 18 de decembro, e naquel senlleiro escenario o José Manuel Laje, teniente de alcalde do Concello da Coruña e demais, anunciou que froito dunha proposición do BNG estaban pensando en impulsar un museo da emigración. Así que, bueno, hai distintas pezas que poden encaixar para buscar a maneira na que a Galicia ideal vésase representada ambas bandas do océano. Non sei moi ben agora que vai, Facundo, sabes que temos agora de Pois sí, solamente un comentario, xa que bueno, de eso trataba a primicia que traía a entrevista que consiguió Paula. Estaba a pensar a importancia que isto tería comparando con outros casos pertos que ten unha experiencia perta a nosa galega.
Eu coñezo o caso do Museo da Migración Irlandesa en Dublin, que é unha referencia para todos os emigrados e descendentes de migrantes que chegan a Irlanda. É unha cita obrigatoria visitar ese museo. Eu penso que sería unha axuda excelente si esa iniciativa sigue adiante e temos non somente un museo da migración en Bos Aires, sino na Galicia territorial, para, bueno, cubrir este punto do que estamos a falar de dar a coñecer a Galicia europea. Pero o que ven agora é a outra entrevista que fixo Paula e que penso tamén ten puntos en común con todo o que estamos a falar, e isto que comentaba un momento, que a entrevista con Miguel Anxo Seixas Seoane, que é o director do Museo Castelao, que na entrevista creo que ten unha importancia fundamental para nós, porque fala non somente da experiencia que ten o museo e a importancia que ten o museo para preservar o legado. A Fundación Castelao. Estuve mesturando con la entrevista escrita, ¿no? Bueno, él propone, sí, porque él hizo su libro, sabes, que él propone que se faga un museo Castelao. Exactamente. Él dice, queremos hacer un museo Castelao universal con estas nuevas posibilidades técnicas. O de Dublín se fixo antes, pero agora temos outras posibilidades. É unha proposta que ten él, por eso te sai. Aí. Pois iso. Pero cando olhei a entrevista, tamén me quedé con outra cousa, apuntei outra cousa máis, que bueno, que xa vai explicar moito mellor que eu, que a importancia das sinerxias entre os galegos de todo o mundo. E sobre todo no contexto dos novos medios de comunicación, de new media, as novas formas de redes sociais e o consumo de información que é totalmente distinto ao mundo no que nos medramos que Seica está a desaparecer ou a cambiar, por lo menos. Pero bueno, Tom, respondendo ao que me preguntaba Daniel, agora temos esta estupenda entrevista que penso eu ten un interese fundamental para nós. Miguel Anxo Seixas Seoane é o presidente da Fundación Castelao, que este ano tivo un verdadeiro ano de tolo, supoño, pero vese que está moi feliz porque vimos que fixo moitísimas actividades cun éxito arrollador. Vin onte que estabades moi felices das visitas que tedes na exposición do Gaiás. Pero bueno, benvido Miguel Anxo, moitísimas gracias por participar tamén neste programa de peche do IGADI TV do ano Castelao. Queríamos facer contigo un breve resumo do ano, que nos contes que tal foi para a Fundación Castelao, pois este ano Castelao. Antes de nada, moitas gracias polo labor que facedes desde Buenos Aires e desde outros puntos do mundo para divulgar a lingua e a cultura galega. É dicir, nós non podemos facer nada sin a complicidade de vós. Polo cal, o meu agradecemento ao papel que vós tamén desenvolvestes. Dito isto, quero decir que todo o esforzo que fixemos de Castelao por Castelao nunca é suficiente. Con isto quero dicir que estou moi agradecido desde a Fundación a todas as institucións e a todas as persoas que contribúan ou que contribuíron e que van contribuir á difusión da figura de Castelao, que é un símbolo de Galicia. Pero temos que recoñecer que os desafíos do mundo son moi grandes. O poder da industria cultural, o poder das finanzas, o poder da televisión, dos medios de comunicación, das plataformas, é poderosísimo. E hoxe, se os galegos non nos unimos e se non traballamos xuntos en proxectos comuns para enxalzar ou para dar a coñecer a figuras como Castelao ou outras que podan ser tan relevantes como el, pois estamos perdidos. Polo cal é necesario unirnos e traballar xuntos cada un con distintas linguaxes, na escola dunha maneira, nas universidades doutra, os investigadores noutra. É dicir, o mundo galego está nun período para min moi complicado e é necesario que hagamos todos un gran esforzo.
E eu creo que non se fixo o esforzo abondo coa figura de Castelao, que é unha figura que nos une a todos, que é unha figura que está no Panteón de Galicia. É certo que Castelao estivo en moitos lugares, polo cal se pode convocar a moita xente, desde Nova York, Moscova, París ou Buenos Aires ou Montevideo, porque Castelao estuvo en moitos sitios. Entón, tamén é unha ventaxa para poder facer relembranzas deses sitios onde ele estivo, por exemplo, en Buenos Aires, ou en Moscova, ou en Nova York, para facer cosas. Creo que non se aproveitou toda esa capacidade de todos eses lugares onde ele estivo para poder decir, sabían vostedes que aquí estuvo un exiliado galego? Sabían vostedes que hubo un home aquí defendendo unha lingua e unha cultura? Entón, creo que non existiu esa coordinación, que non existiu ese sumatorio total, e inda que eu estou moi agradecido a calquer esforzo que fixera calquera. Por lo cual, o desafío sigue aí, Castelao sigue chamándonos, sigue convocándonos, e temos que seguir defendendo a súa figura e sobre todo o seu comportamento ético, porque é un político admirable. Moi ben. E persoalmente, quero dicir, ti faz este balance e pos o foco no que queda, non? Nos desafíos que aínda quedan por diante. Pero persoalmente, para ti, como presidente da Fundación, pero como investigador e un dos maiores especialistas en Castelao, que significou para ti o ano Castelao? Significou unha oportunidade que non hai que desaproveitar. Temos que aproveitar todas as ocasións que se nos presentan. Entón, dado que a cultura occidental celebra moito as efimérides, os números redondos como os 25, os 50, os 75, pois nós aproveitamos dentro dos nosos recursos e da pouca financiación que temos para facer o que poidemos. Entón, dentro das nosas poucas posibilidades, entregamos e pasamos información a todo o mundo, colaboramos en todos os sitios que nos chamaron, pero consideramos que o esforzo ainda tiña que ser moito maior. É dicir, Galicia hoxe ten uns recursos que non tiña na época de Castelao, pero é certo que tamén ten uns desafíos maiores que nos da época de Castelao. É dicir, se temos unha televisión de Galicia, pois sería bo que se puxera ao servicio da cultura galega para divulgar esas grandes figuras. Se temos unhas 3 universidades, pero tamén é importante que esas universidades contacten con nós e con Castelao, e ao mesmo tempo, se hai uns centros electorados de galego no mundo, é necesario que se integren e colaboren. Quer dicir que Galicia ten un exército cultural ciscado polo mundo que a veces non está ben coordinado, non está ben armado para poder dar a batalla cultural, porque nesta batalla cultural Galicia e o galego está perdendo. Entón, nós, como soldados dese exército, colaboramos en todas as batallas nas que fomos convocados, pero seguimos loitando por defender a Galicia. Miguel Anxo, moitísimas gracias. É un placer, de verdade, terte aquí no especial do IGADI TV para peche deste ano, que nos dicimos que é un ano longo, porque para nós comezou pois a finais de 2024 e remata a principios de 2026, co cal é un ano un pouco longo, pero é un ano intenso, coido que moi produtivo, porque é algo que intentamos facer e que encaixa perfectamente co que ti dis de contar o que se fai noutros sitios, como por exemplo en Argentina, ti estiveches aquí este ano, puideches ver, fuches a Bernasconi, puideches ver que aquí en Argentina, en Uruguai, pois hai moita xente destes que dis ti soldados, eu vinculo máis non na linguaxe bélica, gústame dicir xente que está movida polo amor. Eu creo que sen amor non hai maneira de que esta Galicia que todos coñecemos e que sigue viva funcionase. Eu creo que hai moitísima xente aquí e foi o que intentamos contar, non? Dende o IGADI TV, dicindo, mira, toda esta xente, estes centros galegos, todo o que fan e por que o fan, movidos polo amor. Entón, pois nada, soldados enamorados, esperamos que na próxima efeméride podemos seguir colaborando e agradecémoste moitísimo a túa participación. Estou de acordo contigo, son batallas literarias, son seducións, pero necesitamos un exército e necesitamos unha estrategia e unha táctica para mostrar o mellor que deu Galicia. Pois sí, moitísimas gracias. Un bico moi forte e moitos éxitos a partir de agora, vale? Bueno, agradecemos calquera axuda que nos poidades facer desde aí. Pois Moitas aquí gracias. estamos. Pois, como falamos antes con Paula e, bueno, con todos vos,
creo que esta entrevista deixa-nos aí, apélanos a recolher a misión dende o IGADI para brindar un foro para, bueno, justamente dar espaço a ideas, estrategias e xeitos polos que podamos poñer en valor o legado non só de Castelao, sino da galeguidade. Pero non sei, temos a Roy ainda por aí? Pois parece que non, parece que no. deu Perdémoslo polo camiño, sí. Pois, non sei, Daniel, se queres contarnos ti ou... eu creo que realmente Paula, que de novo... que mellor pode contar. Foi a que entrevistou a Graciela, que coñecía porque estaba no terreo, o que estaba tramando Graciela. O peche vai ser maravilloso, porque esta entrevista que ven agora é con Graciela Pereira. Ela é, bueno, moi coñecida aquí en Argentina, traballou moitísimo, ten moita experiencia de artista, e música, xa veredes que canta moi ben, porque logo pues, hai unha sorpresa para rematar. E a entrevista con ela ten sentido porque cando se xuntaron este día que dicimos nós, que dixemos que ven o que está pasando aquí, quen o vai contar e por que ten tanto que ver con nós, os representantes das entidades a celebrar que finalmente o Parlamento Galego tiña aceptada a súa proposta de recoñecer a Castelao como primeiro presidente de Galicia. Bueno, estaba no chat antes o debate de que ao final non o recoñeceron, pero fixeron un homenaxe, recoñeceron a súa figura e o 80 aniversario do Consello de Galiza. Pois nese momento, cando se xuntaron os representantes a celebrar que aceptaran a súa proposta, que o Parlamento fixese ese homenaxe, estaba Graciela. Ela recolleu un poema dun artista argentino e fixo que este artista argentino dedica a Castelao. É absolutamente maravilloso. Xa veredes despois no final, cando pois ela canta. Eu emocioneime tanto co que di o poema de Molinari, que estaba por ali no centro galego, que coñecía Castelao, que lle fixo que tentei recuperar o poema, non o atopei, bueno, finalmente sí, e pregúntelle, de onde sacaches isto? Bueno, é un poeta argentino, tal e cual, que lle dedica a Castelao, e que eu decidí poñerlle música para presentar neste acto en conxunto. Finalmente, despois, veu o ano Castelao, a Xunta decidiu designar a Ana Castelao, ela traballou en facer un vídeo agora para, como peche do ano, ofrecernos a exclusiva de poder emitir este vídeo con esta canción, este poema tan precioso que espero que, bueno, que vos guste. Entón, a entrevista era un pouco, contanos, Graciela, que fixeches para que te metes nestas cousas, non? Despois de tanto tempo de traballar por Galicia, e sempre fai algo novo. Estamos no Centro Galicia de Bos Aires, xa copeche deste ano Castelao. Esta entrevista é para facer un raconto da túa experiencia neste ano Castelao. Graciela Pereira é cantante, participou da iniciativa para declarar a Castelao primeiro presidente de Galicia e tamén fixo un tema musical especial en base a un poema, pero bueno, prefiro que o contes ti. Que nos podes contar da túa participación neste ano Castelao? Bueno, mi participación en realidad fue una consecuencia de todo lo que yo estoy trabajando con la música gallega desde hace bastantes años. Castelao, una figura que en mí predominó mucho porque o meu avó republicano e galeguista, sempre falábame dele, a través dele tamén tive a Biblia dos galegos, sempre en Galicia, que leín de máis nena e despois volvín a leerlo, a repasarlo e entendelo. De modo que Castelao foi para min unha figura predominante na miña educación. Cando
propusieronme firmar o pedido de nomear a Castelao como primeiro presidente de Galicia no exilio, por suposto, os centros galegos, máis persoas que nada tiñan que ver con eles. Non sei, non era mi caso, pero fixen de maneira individual, como moitos. Así que cando os compañeiros dixeronme que o Parlamento había reconocido a Castelao, foi unha noticia emocionante. Me puseme a traballar un poeta argentino que ten un poema dedicado a Castelao que sempre foi de mi interés, sempre importoume. Ese poema, ese poeta foi Víctor Luis Molinari, un argentino de ascendencia italiana que leía moito a Castelao e xogaba moito na colectividade galega. Eu conocí no Instituto Argentino de Cultura Galega do Centro Galego e bueno, comencé a leer ese poema donde realzaba a figura de Castelao desde el punto de vista poético o seu sentir que coincidía con meu, así que atrevíme a ponerle música. Ese poema o estrenei o 6 de diciembre do ano pasado. Sí, do ano pasado. 24. Do 24, en el hall do Centro Galego, donde reunímonos poucas personas, pero todos conocedores do tema. Viñamos da Chacarita de ofrecerlle unha ofrenda floral xunto ao irmán Chesky, do Partido Galeguista, así que foi unha reunión pequena, se se quere, pero foi emocionante, moi emocionante. E aí cantei o poema que todavía non había saído do forno, como que di. Así que, bueno, de todas maneras, foi o meu primeiro homenaxe. E logo canteilo novamente nos Centro Betanzos, cando proxectamos o film de Antonio Pérez Prado, un referente da cultura da emigración galega, o director da película, coas seus fillas que estaban presentes no Centro Betanzos, e proxectamos a película Castelao, a historia da súa vida. E máis tarde, no primer acto que fixo o Centro Galego e a comunidade galega no Teatro Castelao, especialmente en ese emblemático escenario por donde pasaron personalidades galegas a través dos anos, e foi construído en homenaxe a Castelao cando cumpriuse 10 años da súa morte. E entonces aí tamén con músicos que acompañaronme tamén cantei o poema, así que foi unha emoción grande para mí. Pois estamos de volta, xa chegando ao final do final. A verdade é que o ano Castelao deu para moito, para moitísimo. Vimos películas, pratos especiais, culinarios, poesía, teatro, seminarios, conferencias. No ámbito do IGADI, ademais do especial que coordinou Paula ao longo de todo o ano, pois tivemos un momento épico que foi precisamente o Centro Galicia de Buenos Aires, que proxectou o final do Maratón de Galeguidades 2025 en bucle durante unha exposición sobre Castelao que fixeron ali. Conseguimos, digamos, aínda que fose pois de maneira momentánea, pois esa conexión. E vaya, non sei, vos que pensades de todo o que nos... Os xa dimos aquí
bastante cousa, no? Do que se fixo e do que queda por facer, das propias contradicións deste tipo de efemérides, dos debates necesarios que hai que dar ao redor da figura de Castelao. Mas, que opinades vos? Pois que habrá moitos máis efemérides que celebrar relacionadas con Castelao. E afortunadamente todo o que quedou por facer nesta edición, non falo do IGADI particularmente, me refiro a todos os actores implicados neste tipo de efemérides, efectivamente, non? No que invitan a facer unha chea de cousas e sempre quedan moitas no tinteiro. Creo que no caso de IGADI cumplimos con creces as expectativas o que nos propuxemos. A verdade é que eu personalmente quería parabenizar tamén a Paula neste caso, ¿no? Porque foi quen, bueno, levou un pouco o peso deste especial e tamén da publicación e das entrevistas, pero vamos, que en xeral, non? E logo a nivel institucional e demais, pois, bueno, aí hai moitas cosas pendentes de resolver, de mellorar, de facer, pero, bueno, eso, que teremos ocasión de facelos e que a veces, moitas veces, non me falta que haxa unha efeméride para tirar para adiante según que cousas, non? A declaración que se fixo no Parlamento de Galicia é un primer paso, se darán máis, espero, no futuro, e habrá ocasión de que Castelao este no lugar que se merece, que xa o está, en gran medida, pero incluso, pois máis e mellor. Coincido totalmente con Roy. Insisto en una idea que penso que ya manifesté varias veces, que un poco, como lamentablemente muchas veces sucede en la historia do noso povo, a iniciativa xurde por igual, non quero soar negativo, por decepcións ou por expectativas no cumplidas dos objetivos que hubiéramos o quixéramos de reconocimiento para Castelao, pero sin embargo pienso que aproveitamos esa oportunidad y que tenemos que aprovechar, como Ben y Roy, toda oportunidad que teníamos para salientar a figura de Castelao. En esa línea eu quedaríame con algunas ideas que escoitei a lo longo desta jornada nas que penso que o IGADE podría aportar algo, ¿no? Poner en valor a figura de Castelao no ámbito do ensino, no ámbito universitario. O IGADE xa ten tanto no Maratón de Galidades con actividades anteriores, ten vínculos, contactos con o mundo académico, con centros de estudos galegos polo mundo, y ese é un espacio donde podemos hacer todo posible para que Castelao no quede, como mencionaba un dos participantes antes, solamente como una anécdota que sacamos do caixón cada vez que cumplir con la realidad de mencionar o importante que foi o que é ainda para nós. E, bueno, así como hizo en los outros ámbitos dos que se deu conta, na cultura, no ensino medio, na sociedade galega, na Galicia territorial e máis. Sin embargo, eu quero rematar miña intervención con un comentario que creo que paga a pena mencionar, ainda que implícito. Creo que para todos que tivemos a oportunidad de visitar o Centro Galego, donde está a habitación onde morreu Castelao, para nos, penso que falo para todos que pudimos visitarla, ese ámbito ten un eco impresionante, porque nos dá presenza real, física, do percorrido que fixo Castelao durante o seu exilio, e que o 7 de decembro foi o día que marchou deste mundo físicamente e que o fixo, como mencionaban antes, acompañado por miles de galegos argentinos e de argentinos en máis,
que souberon recoñecer na figura de Daniel Castelao non solamente un líder dos galegos, sino un intelectual con letras grandes. Pois eu, a verdade, estou moi satisfeita do que conseguimos, porque creo que si nos dedicamos a preguntarnos como pensamos Galicia, isto creo que axuda moito. Entón, bueno, pues nada, cada unha destas entrevistas que fixemos, ao final, achegarnos a xente que creemos que non está nin representada, nin que se a ten en conta. Entón, achegarnos, darlles voz, confrontar esas posicións, facer que esa xente... Outro día falamos con María Rosa Lojo dos invisibles, ¿no? Porque temos unha historia oficial e un relato, e hai moita xente que está, pois, polo medio. Achegarnos a eses invisibles e darlles voz e coñecer as súas historias, pareceme que é genial. Axudarnos a preguntarnos como somos galegos, onde e por qué, e como vamos ser os galegos do futuro, si isto ten achegado ainda que sexa, como di Facu, un graniño de arena, pois algo temos feito. Está moi ben. Estou moi satisfeita. Pois pero xa antes do ano Castelao, e isto descubrino estes días na produción do programa, houbo até videoxogos de Castelao, que era algo que eu, a verdade, descoñecía, e outro día Iago ensinounos que efectivamente hai, non? Mira de hoy. Mira que ben. É así unha estética un pouco retro, verdad? Sí, efectivamente, parece unha... Non lembro o nome da consola aquela, pero sóname a unha bella coñecida da infancia. E está disponible nalgún portal que Iago seguro que me sabe dicir. Está marcando onde se pode xogar con Castelao en... Maestra Paladín. Sí, pero Maestra Paladín, sí, .itch.io /Mr. Castelao, claro que sí. Moi ben, aí está a referencia. Bueno, efectivamente, xa o tedes aí. Bom, pois nada, da miña banda nada. Rematar como comecei, foi para min unha honra participar neste programa especial. A verdade é que gústame fantasear con que hoxe poden estar pois o Plácido Castro, que o Igadi sempre ten presente como un pensador estratégico da política internacional de Galicia e como un dos pioneiros disto, que podan estar agora nalgún lugar que descoñecemos falando con Castelao, vendo isto, vendo o impacto que tivo o seu traballo. Sempre penso esta idea da acción colectiva e da acción colectiva acumulada no tempo e que se transforma, que evoluciona, que consigue feitos. Hoxe estiven pola mañá no 76 Cabodano, no Museo do Pobo Galego que organiza a Fundación Castelao, e, desde logo, notábase aí un ambiente, unha emoción solemne e, efectivamente, conseguimos, digamos, que despois da Guerra Civil, do exilio, Galiza siga existindo e que sigamos a ser célula de universalidade, pois, polo traballo precisamente de moitos individuos atomizados, pero que cando se poñen en conxunto son capaces de construir. Así que, bon, esta é a miña última palabra, non podo máis que tamén agradecer a Paula máis unha por o esforzo realizado durante todo o ano por acompañar este proxecto non só con seriedade, sino con excelencia, porque recoméndolle a xente que se achegue aos seus, máis alá das súas entrevistas, aos seus textos, porque creo que son substanciosos para todos aqueles que nos importa Galicia
e pensar esta Galicia global. Así que da miña banda, pois moitísimas grazas tamén Roy, Facundo, Iago, que nos axudou nesta produción, e sin máis da miña banda, nada máis que dicir. Non sei se Roy e Facundo tamén queren despedirse antes de que Paula peche o programa. Pois eu me despido porque ademais mañán teño que madrugar bastante para coller un tren donde na estación Daniel Castelao que desde este ano ten o nome efectivamente para que sexamos optimistas tamén con estas cousas, que efectivamente pouco a pouco se lle vai dando o recoñecemento mesmo. Nalgo que a mí non me apasionan que darlle nomes de personas ás estacións, pero bueno, neste caso me parece que cando menos de levar un nome a estación da capital de Galicia tiña que chamarse efectivamente Daniel Castelao. Así que nada, eso. Eu despídome, gracias a todos e parabéns polo especial. Eu tamén aproveito para despedirme. Moitísimos parabéns a todos. Moitísimas grazas a Paula por todo. E o único comentario que deixei pendente antes, como falaba da habitación de Castelao, que lembrei agora, é o que a mí me impresionou dende o primeiro momento que mirei, que a placa, seguramente todos vos sabedes, pero para quen nos acompaña agora e non sabe, a placa somente di aquí morreu o inmorrente. E penso que é un pouco o que fixes aquí facer, amosar de que xeito para nós o legado de Castelao está vivo. Así que muchas gracias a todos y muchas gracias a ti, Paula, sobre todo. Nada, eu encantada, a verdade é unha honra traballar con vos, unha maravilla, divertirme moitísimo, foi moi emocionante participar en moitos deses actos, a verdade é que é unha maneira de estar conectados, eu creo que de verdade estamos conectados e que hai algo que inmorrente como Castelao vive en todos nós, así que ser parte disto para mí xa é unha grande fortuna. E agora para pechar, esa sorpresa que dixemos, que é a canción que fixo Graciela Pereira sobre o poema de Luis Molinari, veredes que o vídeo que armou fai un percorrido por todos os sitios de Bos Aires máis significativos na vida de Castelao e que está esa habitación da que fala Facundo. Así que esperando ter contribuído en algo a esta maravilla que é Galicia, a Galicia Universal, que aínda está viva e que ten todas estas voces, nos despedimos. Nada, bicos, deixámolos coa canción de Graciela Pereira. Alquimista de noites e de días, pregoeiro de fábulas e sonos, sentencioso señor dos nosos soños, artesán da cruz e fidalguías, fustigante cultor das ironías, co seu mundo risoño e xa tristeiro, consumindo a vida nun madeiro, ardendo entre justicia e rebeldía, verdecente loureiro de espiña e pranto, popoula de fe sen desencanto, arrecendo a xasmín de pedra e lama, dor da patria na súa desventura, guieiro da terra e súa esperanza, mensaxeiro de dita e alabanza, guieiro dunha estrela, guieiro dunha estrela, guieiro dunha estrela e súa aventura.
Verdecente loureiro de espiña e pranto, popoula de fe, sen desencanto, arrecendo a xasmín, de pedra e lama, dor da patria, a súa desventura. Guieiro da terra e súa esperanza, mensaxeiro de dita e alabanza, guieiro dunha estrela, guieiro dunha estrela, guieiro dunha estrela.